Gracias, Flavia. Bueno, boa tarde a todos e a todas. Antes de iniciar a sesión ordinaria do mes de decembro, que nos tiñose convocados aquí día 15 ás 16:30, imos a guardar un minuto de silencio polas vítimas de violencia machista, que este mes foron dúas mulleres no conxunto do Estado.
Bueno, imos dar logo inicio á sesión ordinaria deste mes cunha orde do día que, a diferencia do habitual, non ven cas actas das sesións anteriores. Según o señor secretario, foi por un problema de carga de traballo do departamento. E pasaríamos cun primeiro punto do orde do día, que é a toma de posesión do cargo de concelleiro de don Antón Barba Pereira polo PSDG-PSOE. Señor secretario. Non comparece. Antes de iniciar, é verdad, e discúlpame, Paco, antes de seguir co orde do día, que disculpou a ausencia a compañeira Mila do PSDG-PSOE, e querías ti explicar por qué, Paco. Sí, grazas, señor alcalde. Pois disculpar a nosa compañeira Milagros Castro, que hoxe non pode estar aquí porque está de baixa debido a un problema de saúde, pois que non lle permite hoxe asistir, pero todos esperamos unha pronta recuperación. O que sí é de xustiza, e gustaríame decir, é que ela fixo todo o traballo con respecto ás intervencións que tiña neste pleno, e, polo tanto, cando chegue nos puntos nos que ela tiña que intervir, nos imos ler o seu traballo, polo tanto, a intervención vai ser da nosa compañeira Milagros Castro. Moitas grazas. Gracias, señor Paco Reyes. Seguindo o orde do día, pasaríamos ao punto 2, que ten que ver ca aprobación da Constitución da Comisión Técnica para o estudo da modificación da xestón do servicio da hora e indastre. Vai facer a exposición inicial o compañeiro da área responsable de mobilidade de TUSA, Jorge Duarte. Jorge, a túa quenda, tes 10 minutos. Moi boas tardes a todos e a todas. Hoxe traemos a pleno a aprobación do inicio do procedimento de asunción directa da xestión do servizo de hora e indastre e tamén a constitución da Comisión Técnica que elabore a memoria que estude e justifique aqueles aspectos de tipo social, xurídico, técnicos ou financeiros que avalen este procedimento. Antes do inicio, me gustaría contar algúns pequenos antecedentes. Como ben sabe todos vos, a Sala do Contencioso Administrativo do Tribunal Superior de Xusticia de Galicia ditou sentenza o 24 de nove de 2015 anulando o acordo da Xunta de Goberno Local do ano 2012 polo que se lle adxudicaba á Sociedade Mercantil Setex Aparqui o contrato de xestión mediante concesión dos servicios públicos de hora e guindastre. A vista desta sentenza, a Xunta de Goberno Local deste Goberno, na sesión do 30 de 10 de 2015, consonte, tendo en conta os informes da Asesoría Xurídica Municipal, tamén do Servicio de Contratación e de Intervención, decidiu executar esta sentencia, declarar a nulidade da adxudicación do contrato e dispoñer que se realizasen todas as operacións tendentes á súa liquidación. Para evitar graves perxuízos nos intereses públicos, tamén se decidiu prorrogar os efectos do contrato. A continuidade deste contrato prorrogouse ata o 30 de xaneiro de 2017. Este acordo do 30 de outubro de 2015 expoñía que o contrato xa estaba executado con suxeición a oferta do SETEX en máis dun 50% e que, polo tanto, resolvía levar a liquidación coa conseguinte obriga para a empresa de restituíren as cousas que recibiren en virtude do contrato. Por lo tanto, era necesario que habería que facer unha liquidación desa xestión para poder declarar a nulidade. Para asumir esta xestión desde o Concello, seguíronse os pasos que entendíamos que aportaban maior seguridade xurídica ao proceso. O Consello de Administración da Empresa Pública Municipal TUSA, para abrir a porta a esta posibilidade de xestión directa, na reunión do 11 de xaneiro de 2016, propuso a Xunta Xeral da entidade a modificación dos seus estatutos coa finalidade de ampliar o obxecto social dos servicios de hora e guindastre, proposta que foi aprobada na Xunta do 21 de 1 de 2016 e, polo tanto, quedaba a partir desa data esa posibilidade aberta por parte de TUSA.
Nos meses de maio de 2016 incorporáronse a este expediente un informe xurídico elaborado pola empresa Fabra Casas, no cal se analizaban os custes efectivos, a situación económica financiera e as estimacións futuras do contrato de xestión dos servizos de Oreg Indastre e, ademais, outro informe sobre cuestións de persoal derivadas da posible remunicipalización dos servizos de Guindastre ora elaborado polo director de área de persoal. A vista destes informes, a Xunta de Goberno Local na sesión do 20 de 5 de 2016 solicitoulle a TUSA que se pronunciase sobre a viabilidade da encomenda de xestión directa dos anteditos servizos sen presuízo da concreción posterior das condicións económicas e xurídicas do encargo que, en definitiva, resolverase a través das decisións que tome este pleno da corporación. Ademais, elaborouse outro informe de Asesoría Xúridica Municipal sobre a reversión das instalacións da concesión ao Concello e o seu alcance e tamén sobre a relevancia que a nulidade e conseguinte liquidación do contrato con Sectes podería ter sobre esta reversión. Despois dos informes de TUSA, a posta en coñecemento do informe de sobre a viabilidade da xestión directa do servizo que se puso o 5 de 9 de 2016 para aprobación polo Consello de Administración, ao final, a Xunta de Goberno, tras esta aprobación por parte do Consello de Administración de TUSA, aprobouno o 7 de outubro de 2016. Con esta aprobación, iniciamos e decidimos iniciar o procedimento para a xestión directa que hoxe traemos a este pleno. Ese procedimento conta cos informes do Servicio de Intervención e de Secretaría e en función desos informes, en concreto, tendo presente o artigo 97 do texto refundido da Lei de Réxime Local e o 309 da Lei 597 de Administración Local, que dispoñen que o exercicio de actividades económicas por parte das entidades locais requerirá un expediente previo no que se justifique a conveniencia e oportunidade de iniciativa pública e que para adoptar esa iniciativa será necesario o acordo inicial da corporación, é o que estamos hoxe aprobando, tras a designación dunha comisión de estudo composta por membros desta corporación e por persoal técnico. A partir desto, esta comisión fará a redacción dunha memoria referente aos aspectos sociais, xurídicos, técnicos e financeiros e, tras a toma en consideración por parte do Pleno da antedita memoria e a súa exposición ao público por un período mínimo de 30 días, poderemos proceder á aprobación final definitiva da iniciativa de asunción directa por parte do Pleno da Corporación do Servizo de Oreg Indastre. O acordo que hoxe traemos, polo tanto, consta de 2 puntos, puntos que foron consensuados e modificados ao beiro das intervencións dos distintos grupos políticos na comisión informativa celebrada este lunes. O primeiro punto será iniciar o procedimento de asunción directa da xestión do servizo de Ora e Guindastre. E, no segundo punto, sería constituir a comisión técnica a que se refiren os citados artigos anteriormente, a fin de que se elabore a memoria prevista nas cidades disposicións e que quedará integrada polos seguintes membros: o alcalde e presidente do Concello de Santiago de Compostela, o concelleiro delegado de Espazos Cidadáns, Dereito de Vivenda e Mobiliade, o concelleiro delegado de Medio Ambiente e Convivencia, 2 concelleiros designados polo Grupo Municipal do Partido Popular, un concelleiro designado polo Grupo Municipal do Partido Socialista, un concelleiro designado polo Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego e, ademais, a comisión contará ca participación e o asesoramento especializado como mínimo dos seguintes técnicos: o xerente da empresa municipal TUSA, un representante do Departamento de Persoal, un representante do Servizo de Contratación, Servizos Comunitarios, un representante do Servizo de Tráfico e Policía Local, un representante do Servizo de Intervención, un representante do Servicio de Asesoría Xurídica. Por parte deste Goberno Municipal, gustaríanos agradecer o traballo do concelleiro Sanduro na primeira fase, do Gabinete de Alcaldía, do persoal xerencia de TUSA e tamén os servicios e o traballo de intervención e secretaría para poder levar adiante con todas as garantías xurídicas este proceso de asunción directa por parte do Concello. Nós temos moi claro que a explotación directa
ten que revertir en beneficio de todos os cidadáns deste Concello. Permitirános unha política común de xestión dos espazos públicos, permitirános esa xestión directa, ter unha adaptabilidade ás necesidades, unha maior flexibilidade en canto a tarifas, cuestións referidas aos residentes e, sobre todo, poder aplicar políticas de integración para favorecer as políticas de mobilidade integrando transporte urbano, aparcamentos municipais e aparcamentos en superficie. Todo isto sempre tendo en conta que debemos de poñer este servicio a prol dos cidadáns do Concello de Santiago de Compostela. Esta xestión directa permitirános adaptar o servizo de aparcamento e ter en conta aos cidadáns da nosa cidade para poder ter certas tarifas bonificadas, certos acordos para gratuidade en períodos de tempo ou asimilación ou millora das súas tarifas para poder facilitar o aparcamento. Por lo tanto, creemos que a xestión directa é a mellor das xestións posible, a máis eficiente, a que máis estará a prol dos cidadáns e, por tanto, tal e como decíamos no noso programa electoral, hoxe, con toda a seguridade xurídica, iniciamos este procedimento para asumir o que é o servizo de hora e guindastre. Gracias, Jorge. Señor Rubencel, a súa quenda. Sí. Moitas grazas, señor alcalde. Moi boa tarde a todos e a todas. Non, certamente, a min sempre me educaron neso de que de bo nacido ser agradecido, e está ben os agradecementos sempre ao conxunto personal municipal polo traballo que realizan, pero eu creo que ese capítulo sobre todo terá que ser cando se finalice correctamente este proceso de asunción directa por parte do Concello do Servicio de Hora de Guindastre. Digo isto porque creo que por onde hai que comezar, non? Porque eu creo que tamén hai algo de malentendido ao respecto, se o que se somete a consideración e a votación deste pleno non é a remunicipalización de nada, senón que a aprobación dunha comisión técnica que é o inicio dun proceso de asunción directa dun servicio que actualmente está externalizado. Digo porque é un matiz que creo que non é menor. Nese sentido, con respecto ao que se vai a debatir e o que se vai a votar e o que agardamos desde o noso punto de vista que se aprobe neste pleno, o noso grupo, o Bloque Nacionalista Galego, plantexou dúas cousas na comisión informativa previa a esta sesión. Por unha banda, facía referencia ao propio concelleiro, entendíamos que a proposta que facía o grupo de goberno a respecto da comisión, a composición desa comisión técnica, pois non era a máis axeitada, non? Porque era unha composición fundamentalmente política, non? Política no sentido de que na proposta inicial de 10 membros desa comisión, 7 membros éramos nomeados en función da nosa responsabilidade política e só 3 membros desde unha perspectiva técnica. Nese sentido, o noso grupo facía unha proposta, ao igual que o resto dos grupos da oposición, a respecto de poder incrementar esa presencia técnica, sobre todo no que tiña que ver na área de personal, polo que todo isto vai ter no futuro que ver coa plantilla da actual concesionaria e de como eso vai a repercutir directo ou indirectamente na plantilla municipal do Departamento de Contratación ou do Departamento de Tráfico. Esa parte asumiuse, como comentaba o concelleiro, incorporouse e, por tanto, eu creo que hoxe o que se vai a someter a consideración é unha comisión técnica, eu creo que con maior solvencia para o proceso que se vai a ter que escomezar que a que estaba proposta inicialmente. A segunda consideración que facíamos desde o noso grupo, que xa adiantábamos que non íbamos facer cabalo de batalla da mesma e que non iba a condicionar a nosa posición de voto, pero que sí que a queríamos explicitar e que sí que a queremos volver a explicitar hoxe, ten que ver co primeiro, o que facía referencia ao señor concelleiro, en forma de antecedentes. Nos desligamos, por suposto, totalmente o que é o proceso dunha sentencia judicial que ven a dicir que a actual adxudicataria non pode seguir prestando ese servicio porque a parcela para o aparcadoiro dos coches retirados polo guindastre municipal non cumple os requisitos en metros cuadrados que se impuñan nos pregos de contratación. Digo, esa sentencia co proceso
de asunción directa deste servicio. Digo porque, certamente, en termos políticos, é indiscutible a vinculación que ten. Hai un grupo de goberno que se topa cunha sentencia e di, bueno, como resolvo isto? E quero asumir a xestión directa e, polo tanto, non tomo decisións, porque a decisión que vou tomar é a xestión directa, pero, desde logo, desde o noso punto de vista, son procesos independentes e que non teñen que haber, non? Entrando no fondo do asunto, bueno, eu o que quixera deixar hoxe meridianamente claro son dúas cousas. A primeira é que o Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego está absolutamente a favor da xestión directa do servicio da hora do guindastre. Témolo repetido por activa e por pasiva. Témolo tamén reiterado en forma de voto, tanto votando a favor no Consello de Administración de Tusa cando se plantexou a modificación dos seus estatutos para precisamente poder facer unha ampliación do sector social para que non houvese ningún problema no caso de que esa empresa asumira esta xestión. Témolo demostrado tamén no Consello de Administración de Tusa avalando os informes técnico-económicos para que precisamente se puderan seguir dando pasos nesa dirección e agardamos poder seguir facendo no futuro, non? Tamén dixemos por activa e por pasiva que desde o punto de vista do Bloque Nacionalista Galego tamén estamos de acordo que a formulación, aínda que eso non sexa o obxecto de debate hoxe, pero adiantándonos a debates do futuro, que a formulación para facer esa xestión directa parecenos correcta, xeitada, acaída, que sexa a través da empresa municipal Tusa. O que sí é que creemos é que isto se pode facer, creemos que se debe facer, pero creemos que se debe facer ben. Nese sentido, consideramos que polo tipo de servicio, polo número de traballadores e traballadoras que están implicadas, polas repercusións que as decisións que tomemos hoxe poidan acarrear mañá a este Concello, todos os pasos que se den se teñen que dar coas máximas garantías xurídicas, coas máximas garantías económicas e tamén coas máximas garantías desde unha perspectiva laboral, non? Nese sentido, eu creo que é importante suliñar dous aspectos que se sinalan tamén no informe da intervención municipal, non? Nese informe da intervención municipal eu creo que xa se adiantan algúns dos principais deberes que terá que ter esta comisión técnica. O primeiro deles ten que ver con que a propia normativa fala de que no caso da asunción directa de algún servicio externalizado a asunción inicialmente debería recaer na propia administración, neste caso o Concello, e que no caso de que se faga a través de algún mecanismo interposto, unha empresa pública, algún outro tipo de organismo, desde logo ten que estar plenamente xustificado en base a razóns de eficacia, de eficiencia e demais, non? Por lo tanto, o primeiro que terá que facer esa comisión técnica é, no caso de que se queira, nos así o entendemos, que se asuma este servicio a través de Tusa, que o mellor xeito para facelo é a través de Tusa e non directamente do Concello. E o segundo que plantexa o informe de intervención é algo que xa se plantexou tamén no seo do propio Consello de Administración de Tusa, e é que ten que quedar fehacientemente demostrada a viabilidade económica da asunción da xestión directa deste servicio. A min personalmente, xa o temos discutido en máis ocasións, non me cabe a menor dúbida, por moitas razóns que temos exposto, pero xa hai que poñelo negro sobre branco e a través de documentos. E nese sentido, por parte de intervención, faise referencia a cuestións que se teñen reiterado xa no tempo a nivel de documentos que certifiquen isto, desde o plan de tesourería asociado, desde o cash flow, desde o punto de equilibrio, o balanzo provisional da sociedade durante o prazo de amortización do investimento asociado, o plan de explotación, etc. Por lo tanto, esas dúas cuestións, e sumada a unha terceira, que para min é unha das grandes preocupacións, que as repercusións desde unha perspectiva legal da asunción desa plantilla, en concreto, por parte de intervención, se considera necesario xustificar xurídicamente a posibilidade de incrementar a plantilla para a asunción deste servicio nos termos expostos na Lei 48/2015 de 29 de outubro, así como a xustificación da existencia de sucesión de empresa nos termos expostos na xurisprudencia existente a efectos da existencia da obrigatoriedade de subrogación da plantilla. Por lo tanto, remato por onde comezou. O Bloque Nacionalista Galego está a favor de que o Concello de Santiago xestione directamente o servicio de hora e guindastre,
pero creemos que todos os pasos que hai que dar a partir de hoxe ca creación desta comisión técnica tenense que dar con absoluta garantía de que estamos dando todos os pasos en firme e correctamente, non? E nese sentido, pois eu creo que nos propios informes, neste caso, pois da intervención municipal, no futuro, pois tamén por parte da Secretaría, pois o que temos que facer é ben os deberes para poder vir a este pleno e aprobar definitivamente pois, esa asunción directa deste servicio e desde o punto de vista do noso grupo agardamos que sexa o primeiro e non o último, non? Dos que se poidan facer ao longo deste mandato. Moitas gracias. Gracias a ti, Rubén. Señor Paco Reyes, súa quenda. Gracias, señor alcalde. Boa tarde, compañeiras e compañeiros da corporación. Ben, o primeiro que temos que facer é pois, aclarar exactamente que é o que estamos agora a debater e, polo tanto, a votar nuns minutos. Porque, claro, o que di a orde do día é que o que presenta o Goberno é a proposta de aprobación da Constitución da Comisión Técnica para o estudo da modificación da xestión do servizo da hora e guindastre. É dicir, non di como si di unha nota de prensa do Goberno, que ademais está colgada na página web do Concello, que hoxe se inicia o proceso de municipalización e que hoxe se vai votar a municipalización do servizo do hora do guindastre. Porque para poder tomar unha decisión con respecto a esa mudanza da xestión do servizo da hora e do guindastre é necesario ter o estudo, a memoria que ten que elaborar esta comisión técnica, polo tanto, primeiro aprobar a comisión técnica, e por outra banda, o que hai que facer é aprobar esa memoria que é a que vai determinar cal é o servizo ou a maneira de xestionar o servizo máis eficiente e máis sostible. Cada grupo deste pleno pode ter a súa presunción sobre cal pode ser o resultado do estudo e da memoria, pero certo que hai que esperar a ter ese estudo, esa memoria que se ten que facer, obviamente, como marca a lei e como, por certo, lembra o informe da interventora, segundo indica o regulamento de servizos das corporacións locais. Dito isto, nós queremos decir que non imos entrar na controversia ou na cuestión da sentenza, entre outras cousas, porque unha cousa é avaliar cal se entende que é a mellor maneira de xestionar o servizo, e outra cousa é, cando se tome unha decisión, si determinadas sentenzas o van permitir neste momento ou non. Iso vai chegar. Nos o que si entendemos é que, efectivamente, este era un estudo que se tiña que facer, entre outras cousas, porque era unha promesa electoral de Compostela Aberta, que farían unha auditoría sobre todos os servizos públicos que estaban externalizados, e, ademais, que farían un calendario e comunicarían á cidadanía un plano de retorno progresivo á xestión pública e directa daqueles servizos municipais privatizados ou entregados á xestión privada, cousa que non ten acontecido ata o día de hoxe, hoxe tampouco se vai facer, obviamente, e, por outra banda, tamén hai que decir que houbo varias oportunidades de varios servizos públicos externalizados e que ou ben simplemente o que se fixo foi dar unha prórroga ás concesións ou ben se volveu a licitar esas concesións. Por lo tanto, nos entendemos que non se está a cumprir esa promesa electoral de Compostela Aberta. Pero si entendemos que ten xeito facer o estudo, entre outras cousas, porque existe un informe do Tribunal de Cuentas sobre o sector público local, concretamente no exercicio do 2011, no que di que no análise que fan das condicións de prestación dos servizos públicos municipais, é certo que en municipios de menos de 20.000 habitantes conclúe que a xestión directa de determinados servizos analizados pois é máis eficiente a xestión directa que a externalización, e polo contrario tamén di que outros servizos como o nomeado público pois a xestión indirecta é máis eficiente. Por lo tanto, entendemos que efectivamente hai que facer este estudo e nos apoiamos que se faga este estudo. O que acontece é que nos entendemos que se perdeu algo de tempo, porque se comezou polo final, se comezou porque TUSA fixera un estudo, nos o votamos en contra porque entendemos que non cubría precisamente todo o que acaba de nomear o voceiro do Bloque Nacionalista Galego para satisfacer que a empresa podería asumir a encomenda de xestión, pero para poder chegar a tomar a decisión de unha decisión directa, unha municipalización, o primeiro que hai que facer é isto. Nos avisamos hai meses, agora Compostela Aberta nos dá razón traindo isto ao pleno, nos estamos satisfeitos de que se nos dé a razón finalmente de que se comence polo principio, pero uns meses máis tarde. O que nos temos é un
unha cuestión que gustaríanos plantexar e que nos entendemos, e aí diferimos do que dixo o tenente de alcalde, concelleiro de urbanismo, sobre a seguridade xurídica. É evidente que a decisión que se vai tomar despois deste estudo, despois desta memoria, pois vai xerar, lóxicamente, pois toda unha serie de efectos e de influencias nun sector e nos seus axentes económicos. E iso pode levar a que estes axentes económicos pois decidan presentar recursos concretamente sobre o procedemento que se ten seguido para chegar á toma de decisión. Por lo tanto, nos entendemos que en aras de que se poda chegar ao final a unha municipalización é necesario blindar precisamente todo ese procedemento. Para blindar ese procedemento nos entendemos que o que hai que facer é claramente tentar de cumprir o máximo na interpretación da normativa e, polo tanto, nos xa amosamos as nosas dúbidas con respecto á conformación e configuración da comisión que se nos trae. Nos tamén fomos os que plantexamos que tiñan que incorporarse uns técnicos, neste caso técnicos de tráfico, técnicos de persoal, técnicos de contratación, técnicos de servizos, pero nos entendíamos tamén que se tiña que cumprir o que di claramente o artigo, o teño aquí, o artigo 56 do regulamento da execución de servizos públicos das corporacións locais. Nese artigo 56, o que se di é que ten que haber non soamente os concelleiros ou os técnicos da corporación, senón tamén elementos técnicos que teñen que ser nomeados, neste caso polos colexios oficiais ou un abogado del Estado nomeado pola xefatura provincial da Abogacía do Estado e dous representantes dos usuarios. Claro, o que se nos dixo na comisión era que isto non era necesario porque non estamos diante dun proceso de municipalización. Isto é importante, porque temos un informe precisamente do secretario xeral do Pleno no que el di claramente que o que hoxe vai comenzar é un proceso que non vai dar lugar á municipalización do servizo, que é o que ten anunciado o Goberno de Compostela Aberta. Por lo tanto, vai ter que explicar o Goberno de Compostela Aberta a onde imos chegar, porque, según di o secretario xeral, non vai ser a municipalización do servicio. Este é un tema importante. Pero quero facer algunhas consideracións, non para entrar, obviamente, nunha controversia co secretario xeral deste pleno, porque eu entendo que se alguén pode demostrar ou ten demostrado o recoñecemento da capacidade profesional do secretario xeral, ten sido o Partido Socialista, que ten mesmo chegado a defender en sede judicial presentando un recurso contencioso administrativo, defendendo e ganando para defender os dereitos profesionais de que non sea o secretario xeral deste Concello. Por lo tanto, non vai por aí. Pero sí que quero simplificar as dificultades que nos atopamos cando estamos nun ámbito como é o da interpretación normativa. Se comenta que non é un servicio que poda chamarse municipalizado porque se ven prestando dende hai 25 anos. Pero alguén podería decir que existe unha sentenza do Tribunal Superior de Xustiza de Galiza a 1724/2005 na que fala precisamente de dous supostos de municipalización, a orixinaria e a sucesiva. Estaríamos neste caso nunha situación sucesiva. Comenta tamén o informe que é necesario que concurran, entre outras as circunstancias, do servizo que teña natureza mercantil industrial extractiva, e se afirma que non a ten. O que pase que, se uno que fai é acudir, neste caso, a sentenza do Tribunal de Xustiza das Comunidades Europeas de 16 de outubro de 2003, vai dicir que iso vai depender precisamente de si falta competencia no mercado, de si falta ánimo de lucro como objetivo principal ou de si non hai asunción de riscos. Si eso fora así, no caso de Tusa, estaremos diante dunha fuxida do dereito administrativo, dunha fuxida do control orzamentario e, polo tanto, dunha privatización encuberta. Tamén se di neste caso que o que pasa é que se emprega a taxa, pero nese sentido tamén se podería acudir a sentenza do Tribunal Constitucional 185/1995, onde fala de que os prezos públicos non as tasas poden ser exixidos en réxime de monopolio de feito, e ese monopolio de feito é a xestión do dominio público a cargo das administracións públicas. Con isto queremos decir que se abren toda unha serie de posibilidades para que determinados axentes económicos do sector poidan decidir, si ben afectados aos seus intereses, que existe causa para presentar un recurso e, polo tanto, poñer en dúbida
siga todo o proceso de elaboración ata chegar ao momento, xa non podemos falar da municipalización, imos ver de que tipo. Por certo, tamén é curioso que se fala de que é un monopolio o que é o servizo da hora, pero o servizo de guindaste se di que non sería monopolio, polo tanto, que estaría aberto a actividade privada, polo tanto, non sabemos, isto quere decir que o goberno de Compostela Aberta quere deixar aberta a posibilidade de privatización do servizo do guindastre e, polo tanto, cales dos persoais que están traballando neste momento na concesión van pasar a Tusa e cales non van pasar a Tusa. Nos pensamos que iso tamén é importante. Nos o que queremos que neste caso, diante desta situación, o que é necesario é aplicar un principio mínimo de prudencia. E, polo tanto, polo principio mínimo de prudencia e polo que nos dixemos na comisión informativa e o volvemos a decir agora no pleno, que o lóxico sería conformar esta comisión técnica en base ao artigo 56 do Regulamento de Servizos Públicos Locais, precisamente para evitar problemas nun futuro, porque é certo que a lei non obliga, pero a lei non proíbe facelo. E como non proíbe facelo, rematando, Paco. Sí, e como non proíbe facelo, o que tamén habería que explicar é por que non se dá entrada aos usuarios nesta comisión ou por que non se dá entrada a un abogado do Estado nesta comisión, que o que faría sería dar aínda máis seguridade xurídica e vendría a sumar e non a restar. Mais nada, moitas grazas. Moitas gracias, Paco Reyes. Señor Agustín Hernández, a súa quenda. Manuel Martínez. Sí. Boas tardes, alcalde, concelleiros, concelleiras. Eu vou ser breve na intervención, non porque o tema non sexa importante, que para nós é moi importante, senón polo acordo que se trae a pleno, non? O que é o contido do acordo. En primer lugar, pídesenos que aprobemos o inicio de procedimento de asunción directa da xestión da hora e do guindastre. Pero do exame do expediente de todo o que se ten feito hasta ahora, que eu xa veño repetindo neste pleno, atopamos sempre unha falta de planificación e de previsión. Pídesenos isto case un ano despois de que Tusa aprobara en Xunta Xeral a modificación dos seus estatutos para acoller a hora e o guindastre. Ademais, despois de 4 prórrogas da concesión existente na actualidade, unha en outubro de 2015, outra en xaneiro de 2016, outra en xullo de 2016, outra en outubro de 2016. E tendo en conta que esta última prórroga acaba en xaneiro de 2017, e que a comisión, aínda que nomear ahora, terá que constituirse, tendo en conta as vacacións de Nadal e todo o que sucede en calquera administración pública, hasta mediados finales de xaneiro non se constituirá, co cal non empezará a traballar, co cal haberá que volver a facer outra prórroga. Entonces, eu volvo a resalientar, aquí moita planificación non a vemos, non? A pesar de que se falou do tema da seguridade xurídica, isto non é seguridade xurídica, porque hai outra cosa tamén moi clara nun expediente administrativo. En ningún dos informes que existen do todo o que se levou ata agora en Tusa, nin aquí no Concello, existe un informe inicial sobre o procedimento. O informe sobre o procedimento a seguir é de decembro de 2016. O sea, isto empezanse a levar a cabo actuacións en outubro de 2015 e o informe sobre o procedimento faise en decembro de 2016. E que tampouco hai ningún informe sobre cales serían máis ou menos os prazos para ter en conta, para ter unha idea, para facer unha previsión no tema das prórrogas, porque para nós non é sistema estar prorrogando cada 3 meses un contrato. Neste senso, tamén quero lembrarlles, isto xa é unha cuestión máis xurídica, que están a prorrogar contratos en base a un artigo da Lei de Contratos do Sector Público de 2007 que di textualmente que cando se produce un grave trastorno al servicio público podrá disponerse en el mismo acuerdo la continuación de los efectos de aquel, hasta que se adopten las medidas urgentes para evitar el perjuicio. O sea, o concepto de urxencia e o concepto de 12 meses eu creo que non casan. E non é o que está recoñecendo, ademais, a xurisprudencia por aí. Entón, hai que ter moito cuidado co que se está a facer. Porque lembrolles que en outubro de 2015 acordaron a continuidade da empresa por un período de 3 meses, prazo no que o Concello deberá adoptar a decisión máis acorde coa garantía do interese ao que responde o contrato en relación coa xestión do servicio público do servicio da hora. Outro aspecto tamén que se nos pide é que aprobemos a creación dunha comisión de estudio. Aquí hai algún tema que xa se adiantou por parte dos outros voceiros dos grupos políticos. Unha comisión que a propia lei configura como unha comisión que debe elaborar e dictaminar sobre aspectos sociais, xurídicos, técnicos e financeiros. É dicir, unha comisión puramente técnica, tal cual o configura tanto o texto refundido de réxime local como a Lei de Administración Local de Galicia. E como ben adiantou antes o voceiro do BNG, vostedes este luns
traían unha proposta de comisión puramente política. E con todos os meus respetos para todos os que agora estamos exercendo a política, eu creo que a función dun político non é elaborar para nada unha memoria técnica, pero para nada. É moi certo que na propia comisión informativa puxose isto de manifesto. Puxémoslo de manifesto e non puxeron excepción ninguna a que estiveran representados técnicos na propia comisión. Pero o que nos está a indicar é que despois de máis dun ano sobre este tema, levan unha proposta que non estaba traballada para nada, porque isto basta unha simple lectura do texto para darse conta. Como iban a elaborar políticos unha memoria onde hai que analizar todos os aspectos que nos marca a Lei de Bases de Réxime Local, xurídicos, técnicos e financeiros, do que supón unha asunción directa dun servicio público como é o tema da hora e do guindastre? Logo hai que ter en conta tamén outra cousa. Como manifesto o secretario no seu informe, legalmente non era preciso para nada traer isto a pleno. Vostedes deciden non traer, vale, perfecto. Pero é que, home, hai que ter en conta que se TUSA xa modificou os estatutos en xaneiro, a propia sociedade xa informou en setembro, e as 4 prórrogas do contrato que levamos, esta comisión podía estar nomeada perfectamente e funcionando e tendo traballo xa perfectamente rebatado desde hai tempo. E non estou falando de un mes ou de 15 días, desde fai meses. Entonces, repito, isto non é planificación nin previsión. Isto hasta de agora non nos está a parecer un traballo serio, perdonen que o digan. Eu repito, planifiquen as cousas, xa non é a primeira vez que o digo neste pleno. Logo, por último, hai un tema que sí que me gustaría salientar. En todos os ámbitos estáse a dar por feito, tanto en rodas de prensa como nas actuacións, e incluso na propia proposta que se traía o luns para a comisión, o tema de que TUSA é a que asumirá o servicio da hora do guindastre, pero é que eu creo que aquí, como dixen antes, nadie traballou este tema, porque se un lee a lei de bases de réxime local ou o texto refundido, aquí simplemente, como xa se adiantou, vamos a crear unha comisión que é a que ten que determinar o inicio do procedimento de asunción directa, é dicir, se se vai pasar dun sistema de concesión privado a unha xestión pública, nada máis, é que nin siquiera vamos, ahora mesmo nin siquiera se vai facer unha aprobación inicial. É que no expediente que se trae hoxe a pleno, o que temos é un informe de secretaría sobre o procedimento, é un informe de intervención no que di, oiga, mire, vale, creen unha comisión, con independencia dos informes que se levaron no seu día a TUSA, que hai 2 que son informes totalmente privados. E que, ademais, outro aspecto que a nós é que chámanos moitísimo a atención, é que a Lei de Bases de Réxime Local, no artigo 85, non recolle só como mecanismo de xestión directa, xestión pública directa da sociedade mercantil como é TUSA, é que recolle outras 3 formas a maiores, e que, además, a propia lei sinala expresamente que a comisión, se é que sale creada deste pleno, é a que debe determinar, además textualmente, debe determinar a forma de xestión e os casos en que debe cesar a prestación da actividade. Entonces, que pasa se na propia comisión se determina que o modo máis correcto de prestar este servicio non é a través da sociedade mercantil? Teñen algo previsto para eso? Porque, repito, nun primeiro momento a comisión era política. Solamente estaban presentes 2 técnicos, con todos os meus respetos, pero son 2 de 10, máis o xerente de TUSA. Ora xa o tema está moitísimo máis equiparado porque están técnicos do Departamento de Personal polas connotacións que estou tendo, o Departamento de Tráfico, o Departamento de Contratación, Intervención e Asesoría Xurídica. Pero que vai pasar? Nos o que sí vimos mantendo ao longo de toda esta legislatura unha posición responsable. Entonces, como ahora mismo aquí simplemente vamos a votar o que establecer unha comisión, nos non nos vamos a poñer a que se establezca este tipo de comisión, pero hai que ver que o que determina a comisión e cal é o traballo que se desenrola nesa comisión para poder emitir unha opinión sobre cal será o modo de xestión. E repito, volvo a repetir, teñen algo previsto no caso de que a propia comisión determine que a forma de xestión a través dunha sociedade mercantil, que además é a que a lei recolle como máis exixente, diga que non é posible? Porque se non o teñen previsto, aquí hai un problema bastante gordo. Moitas gracias. Gracias a ti, Manuel. Segunda quenda, 5 minutos, Jorge. Bueno, escoitando
ao discurso de Paco Reyes, eu creo que pode haber máis confusión da que había antes, pero eu vou ler claramente, xa o fixo ahora Manuel, pero o que hoxe se trae a pleno é iniciar o procedimento de asunción directa, non por municipalización, de asunción directa da xestión do servicio de hora e guindastre. Este grupo municipal, igual que tamén dixo Rubén Cela, desde o primeiro momento entende que o camiño máis viable é a través da Sociedade Mercantil Tusa. E, polo tanto, todo o procedimento que fixo ca maior garantía e seguridade xurídica hasta este momento, porque a min que se volva a falar do ese debate entre Secretaría e o portavoz do grupo municipal dicindo se hai ou non hai esa seguridade xurídica e dos informes que hai, volvo a repetir que hai 5 informes neste procedimento para ter precisamente toda esa garantía e ademais para ter clara a posible viabilidade do procedimento de asunción por Tusa. Decía que no mes de maio hubo un primeiro acerca do análise dos custos económicos e financieros a través dunha auditora externa. Posiblemente houve outro feito polo director de área persoal sobre as cuestións de persoal derivadas da posible asunción directa dos servicios de guindastre hora. Houve outro de Tusa acerca da viabilidade da encomenda de xestión directa e posteriormente, tal e como se dixo, emitiuse un informe sobre a viabilidade por parte de Tusa e tamén sobre o alcance e a relevancia que a nulidade e conseguinte liquidación do contrato de SETES podía ter sobre esta reversión por parte da asesoría xurídica municipal. Por lo tanto, esos 5 informes que foron postos de manifesto previamente hasta que a Xunta de Goberno Local na sesión do 7 do 10 remitiu este expediente á intervención e á Secretaría e fruto desos informes vemos aquí. Fixémolo con toda a garantía xurídica, que é o que creemos que é máis importante nun proceso desta complexidade. E por outra banda, o que sí temos moi claro é que vai haber participación cidadá, porque de feito, por parte deste goberno municipal, desde fai un ano, xa houve 3 reunións do Pacto pola Mobilidade para falar de todos aqueles criterios que afectan a mobilidade nesta cidade, e de feito, este día 20, ás 20 horas, na sala circular do auditorio, convocase de novo o Pacto pola Mobilidade para dar precisamente participación a toda a cidadanía, porque o que entendemos nós que a xestión directa dun servicio o que ten que facer é que primen os intereses da cidadanía sobre os intereses das empresas privadas. E iso é o que queremos. Por iso abrimos un Pacto pola Mobilidade desde fai un ano para poder ter en conta todos estes criterios. Sabendo que son esos os puntos fundamentais, ter toda a seguridade xurídica, facer ese estudio con todo o coñecemento para poder asumir a xestión directa da forma que sea máis beneficiosa é o que ten que facer ese informe. Entendemos que vai ser ou que debería ser a través da xestión da empresa municipal Tusa, que para eso se constituí fai anos e modificou os seus estatutos para traballar todo o que ten que ver ca mobilidade nesta cidade. Entendemos que esa xestión a través da empresa municipal Tusa faría o que realmente é importante neste caso, que é asumir e darlle a voz e a participación á cidadanía para a xestión directa por parte deste servicio. E é escoitar a cidadanía para poñer a xestión deste servizo tendo en conta os cidadáns do noso concello o que priorizamos e non os intereses de empresas tal e como ven sendo a práctica habitual neste concello nos últimos 30 anos. Por lo tanto, iniciamos este proceso con toda a tranquilidade e a seguridade de estar cumplindo con o noso programa electoral e de devolverlle a voz e a participación na xestión dos servizos municipais á cidadanía. Gracias, Jorge. Rubén Cela, segunda quenda. 5 minutos. Sí, moitas grazas, señor alcalde. Vamos a ver, un par de comentarios breves, non? O primeiro, reafirmarme no que comentaba ao principio da separación dos procesos, non? Antes, o portavoz nestes temas do Partido Popular facía referencia ás reiteradas prórrogas dese contrato. Bueno, é unha opción lexítima. O Goberno Municipal de Santiago optou por facer diferentes prórrogas dese contrato mentras non soluciona este proceso de asunción directa. Era a única posibilidade? Non. Non. Quer dicir, o Concello de Lugo, con unha sentencia, noutros termos, pero con unha sentencia judicial, decidiu entender que o servicio de hora non é un servicio esencial e prescindir del. Esa era unha posibilidade. A máis correcta, menos, bueno, era unha posibilidade. Eu o que digo é desligar
o tema da sentencia dun proceso que eu creo que se debería facer con independencia desta sentencia judicial. E creo que iba na alternativa programática do grupo que sustenta o goberno, e, por exemplo, no noso caso, pois, igualmente. En que sentido? Bueno, pois, nunha cuestión que ao final é no que está no fondo deste debate, non? En que consiste o guindastre? Bueno, pois o guindastre consiste nun servicio municipal que retira coches que están mal estacionados ou que provocan algún tipo de persuicio, pois outro tipo de veciños e veciñas ou conculcan dereitos, como pode ser estar estacionado pois, nun vado ou nun paso de peóns ou en riba dunha beira rúa, non? E por eso cobra unha taxa, a parte de que hai que pagar a respectiva multa. A pregunta é, pódese prestar ese servicio en vez de a través dunha empresa privada directamente por este concello? Eu creo que sí. Pódese prestar igual ou mellor que o presta unha empresa privada? Eu creo que tamén. Ten algunha ventaxa maiores? Eu creo que tamén. Desde a perspectiva, algunha se adiantou o concelleiro, poderíamos afondar moito máis niso, non? Sempre cando se faga correctamente. Comentaba tamén Manuel algo que non é menor. Esta comisión o que ten que determinar é como se pode facer esa asunción directa, non? E o que di a lei é que a asunción directa inicialmente debería ir a cargo do propio Concello. Eso que di a lei. O normal sería a cargo do Concello. Se vostede quere facer a través dunha empresa ou de algún organismo interposto, demóstreme de que é mellor. Bueno, eso é o primeiro que tenemos que facer. Entón, eu defendo que sexa a través de TUSA. Defendo. E senón non tería votado a favor da ampliación do seto social e non tería votado a favor dos informes técnicos económicos no seu día no Consello de Administración. Creo que é lógico que sexa a través de TUSA. Pero, bueno, eso está por ver. Eso está por ver. Está por ver que haxe informes económicos que demostren que non se vai a comprometer a viabilidade da empresa. Está por ver as repercusións en termos laborais que pode ter a asunción do servicio. Está por ver moitas cousas nas que eu personalmente estou convencido de que se vostedes fan as cousas ben, poderemos traer a este pleno unha proposta co visto e prace dos habilitados nacionais deste Concello e con todos os informes favorables para proceder á súa xestión directa, non? Pero, bueno, hoxe o que votamos aquí é simplemente, non é pouca cousa, pero simplemente a creación dunha comisión técnico-política que terá que analizar estas cuestións para traer aquí unha proposta concreta ao pleno municipal, non? Por lo tanto, e remato con isto, o Bloque Nacionalista Galego, como decía na primeira quenda, é favorable á xestión directa do servicio da hora do guindastre. Creemos que se pode, que se debe facer, o que sí que creemos é que se debe facer ben, e, por lo tanto, creo que esa comisión técnica ten un traballo importante por diante, que non só que agardemos que se demore o mínimo posible, porque tamén, como se adiantaba, a última desas 4 prórrogas que se le van facendo este servicio remata o 30 de xaneiro, non? Por lo tanto, eu creo que é unha cuestión pois, que non sería bo ter que volver a recurrir a unha nova prórroga con unha empresa sobre a que pesa unha sentencia judicial que di que non pode estar prestando ese servizo. Gracias, Rubén. Paco Reyes, a súa quenda. Grazas, señor alcalde. Bueno, pois parece que o único que entende unha cousa diferente cando lea a orde do día doxe, pois é o concelleiro de urbanismo e tenente alcalde, porque eu volvo a ler, a orde do día di proposta de aprobación da constitución da Comisión Técnica por estudo a modificación de xestión de servizo da hora de guindastre. Isto é o que imos votar, porque se isto non é o que imos votar, entón probablemente haberá que retirar o punto da orde do día, porque eu entendo que o que imos votar é isto, é dicir, a constitución dunha comisión técnica. Mire, a xestión directa, nos, dende logo, e que poda ser a través de TUSA, nos tamén votamos a modificación, a favor da modificación do xeito social de TUSA para que poidera facerse cargo e asumir potencialmente unha soposta encomenda de xestión. Pero quen vai decidir verdadeiramente si se pode ou non se pode facer unha xestión directa vai ser o resultado deste estudo que o que marca o artigo 97 do texto refundido das disposicións legais vixentes en materia de réxime local. Esa é a realidade. Se non é así, non vai ser posible tomar esa decisión. E, ademais, como xa dixeron os compañeiros nas súas intervencións previas, o artigo 85 da Lei de Bases de Réxime Local di moi claramente que prioritariamente a xestión dos servizos públicos, porque di haberá de xestionarse da forma máis sostible e eficiente, en primeiro lugar marca a xestión directa, é dicir, a través de tráfico, a
A segunda é a xestión por un organismo autónomo local. A terceira por unha entidade pública empresarial local. E a cuarta, que é a proposta que esperan que saia do estudio e o Goberno de Compostela Aberta, a sociedade mercantil local. Como di a lei, sempre que quede acreditado mediante memoria justificativa que resulta máis sostible e eficiente que a forma disposta no que verdadeiramente unha xestión directa e pública que sería a través do Concello, a través de tráfico. Polo tanto, esta é a realidade. A seguridade xurídica, mire, eu non vou insistir, eu sigo dicindo que estamos no ámbito de interpretación normativa e, polo tanto, nos apostaríamos por un criterio de prudencia que blindara todo o proceso, iso que nos dixemos. Porque, claro, alguén vai ter que explicar, pero por que non se quere que os usuarios estean na comisión? Non nunha asamblea de participación, non, na comisión, como marca a lei. Por que non quere que estea presente a Avogacía do Estado, como marca a lei? Por que non queren expertos independentes nomeados polos colexios profesionais? Por que non queren incorporar ese nivel de participación, ademais técnico, experto, e que vai dar máis seguridade ao desenvolvemento e ao traballo da propia comisión? Mire, claro, cando vostedes falan de que están a cumprir o seu programa electoral, bueno, eu non podo evitar facer esa pregunta, como despois dun ano e medio de Goberno de Compostela Aberta non fixeron ao menos o estudo para ver a posibilidade de xestión directa do Centro Xove, das actividades do Centro Xove, pero o que fixeron foi convocar un concurso para a concesión privada? Ou por que nin tan sequera se plantexaron a posibilidade de estudar a municipalización dos comedores escolares? É dicir, vostedes soamente, despois de retrasos considerables, traen aquí a aprobación dunha comisión, que, dende logo, é o primeiro que hai que facer, porque así o marca a lei, pero nos insistimos. Nos entendemos que siguen vostedes cometendo un erro, non aplicar neste caso un criterio de prudencia para blindar todo o proceso. Esperemos que dentro dun tempo iso non pase factura ao propio proceso e a posibilidade de tomar a decisión dunha xestión directa. Moitas gracias. Gracias, Paco Reyes. Manuel. Sí, moi breve, simplemente para deixar clara a postura do noso grupo neste punto. O que puxe manifesto na miña primeira intervención é que nós vemos que en todo este tema non existe unha planificación, nós vemos que isto chega tarde e que xa tiña que estar feito na súa maior parte. Si que entendemos a contestación do voceiro do BNG que é legítimo prorrogar, sí, pero hai que planificar, porque non pode estar prorrogando cada 3 meses. É dicir que en outubro de 2015, en 3 meses, adoptará unha decisión, e levar 12 meses e iniciar ahora o expediente, nin siquiera aprobarlo inicialmente. E logo tamén outra cousa que salienta a falta de planificación, sí, fixéronse 5 informes, sí, pero en 12 meses. Cando a lei marca para un funcionario 10 días para emitir un informe. Isto, se se emitiran por parte de funcionarios, serían como moito 50 días. Entón, 12 meses, 5 informes, sinceramente, para nós isto é improvisación total e falta de planificación. Nós xa puxemos de manifesto no tema de si se acepta ou non o que é a xestión directa, que tiñamos dúbidas sobre o estudio de viabilidade. Aí queda marcado no que son os consellos de TUSA. Volvo a repetir unha última cousa xa para concluir. Estáse a falar sempre de que TUSA asumirá, e a propia Sociedade Mercantil TUSA xa no informe que elaborou en setembro de 2016 sinala: entendemos que xurídicamente a mellor opción é a que reflicte o suposto no que TUSA actuaría como órgano técnico xurídico prestando o servicio encomendado en nome por conta do Concello. Repito, que pasa se a Comisión determina que non é posible este tipo de actuación? Porque é a Comisión a que ten que determinalo, non todo o que se faga previamente. Moitas gracias. Gracias, Manuel. Vou facer uso da miña quenda porque participei do proceso por alusións. Un pouco tamén para clarificar determinadas cuestións. Dende cando a proposta que se vota nos diferentes puntos ten que integrarse literalmente no enunciado da orde do día, señor Reyes? Que vostede xa ten kilometraxe en todo isto, non? O digo porque a proposta, asumindo incluso o ditamen da Comisión Informativa, está clara.
ou se queren facer un exercicio de funambulismo, pois fágano. E se queren decir que aquí estamos privatizando a hora e a grúa, pois dígano tamén. Incluso que estamos privatizando este propio salón de plenos. Pero a proposta é clara: iniciar o procedimento de asunción directa da xestión do servicio de hora e guindastre. Punto 1. 2. Constituir a comisión técnica que se refire aos artigos 97 do TRRL e 309 do LALG a fin de que elabore a memoria prevista nas citadas disposicións, ca composición que se falou. É dicir, nin máis nin menos. Entón, polo tanto, non entendo ese exercicio de querer desnaturalizar o proceso, compartan ou non compartan. Eu pensaba no debate, mi madriña, se a iniciativa privada tivera reticencias que ten un proceso de recuperación dunha xestión directa dentro do público, o capitalismo tería fracasado na terra. Sería inviable o capitalismo. Se tivera algún de vos para poder prestar o servicio como iniciativa privada nos concellos. Pena que non tivera sido ao revés. E eu non sei se acertamos ou equivocamos, pero isto non é unha decisión política, estivemos asesorados permanentemente. E hai un traballo de fondo no que a comisión que ten que acelerar a xestión directa non empeza de cero, non? Porque aquí dá a sensación de que empeza de cero. Compartamos ou non compartamos, modificouse o obxecto social de TUSA en varios consellos de administración e se trouxo a pleno, solicitouse a TUSA que dera luz verde a viabilidade da prestación do servicio de hora e guindastre, con un informe de persoal, cunha auditoría económico-financiera de Faura Casas, emitiuse acordo do Consello de Administración de TUSA dando luz verde cun informe a maiores xurídico outra máis sobre os aspectos da liquidación e cun informe de viabilidade ven a pleno con informe de Secretaría de Intervención, incorporase a maiores un estudo de Faura Casa sobre a liquidación do contrato a favor do Concello. Home, non se vai a reunir unha comisión de repente despois dun ano sin que houbera un traballo detrás, independentemente de que se comparta ou non se comparta, porque escoitando algunhas intervencións dá a sensación de que aquí empezamos absolutamente de cero, non? Eu creo que hai o traballo para acreditar máis alá do que enunciemos que a única posibilidade de xestionar e de recuperar o servicio por unha xestión directa é vía TUSA polas cuestións que todos temos traballado, porque temos falado da cuestión da subrogación do personal, das características xurídicas da propia sociedade, porque temos modificado o seu obxecto social para que o prestara e porque en moitos foros de recuperación de servicios dende o público dice que a mellor fórmula é a máis garantista dado o marco legal que temos actualmente e, polo tanto, esa é a aposta, claramente, senón non teríamos feito todo isto, pero que incluso dúbidas que podan existir a futuro con respecto á liquidación son favorables según os informes de Faura Casas para o Concello e incluso temos bastante despexado a cuestión do persoal na xestión do servicio, incluso os terreos para acoller tamén o que pode ser almacén de vehículos e tamén aclarado tamén a cuestión das propias máquinas, non sei, é un ano de traballo. Outra cousa é que a comisión hai que creala, que se podía empezar pola creación da comisión e facer todo este traballo, pero o traballo fíxose e utilizouse esta vía e a comisión agora, con todo este asesoramento, terá que dictaminar e poñer en marcha a prestación do servicio e evidentemente terá que ser ratificado aquí, pero, bueno, eu agradezo as intervencións e diferencio os tonos. Podo entender o tono máis técnico de Manuel, aínda que creo que está bastante desmemoriado respecto a que todo isto sí que ven dunha sentencia que nos xera unha situación e nos obriga a acelerar unha remunicipalización dun servicio, unha recuperación directa. Podo entender a posición de Rubén, costa máis entender a posición, Paco, respecto ao PSOE, porque dá a sensación de que non hai ningún interés en recuperar a prestación do servicio. Eu digo sinceramente, todos son problemas. E cada vez que licitamos contratos multimillonarios no Concello, nunca se piden tantas garantías. Nunca se piden tantas garantías. Non sei, é unha cousa. Entón, bueno, que cada quen vote o que queira, pero a proposta é esta, ou que pense que vai votar o que queira, como se vai a recuperación do Papá Noel e do apalpador, vale? Pero o texto está claro, vale? E unha cousa por alusións, o señor secretario non sei se lle debe a súa posición ao compromiso do Partido Socialista, eu creo que a labor do señor secretario por alusións, pero bueno, señor secretario, o dictamen que se asume na proposta é o da comisión, o que deu lectura a Jorge que lle pasamos e sometemos a votación.
Bueno, pues vamos a votar. Votos a favor da proposición da alcaldía. Gracias. Serían 12. Gracias, poden baixar a mano. Votos en contra. Abstencións. Gracias, 11. Moitas gracias. Pasaríamos ao punto 3 da orde do día con a proposición do Partido Popular sobre a recuperación en 2017 do bono teatro galego e portugués e a posta en marcha do bono museo de Santiago. María Antón. Grazas, alcalde. Boas tardes, compañeiros. Pois, como ben comentaba o alcalde na lectura, esta proposición ten por obxectivo a recuperación do bono de teatro galego. A ver se hoxe teño máis sorte e teñen algunha repercusión mediática, porque o día que presentei en rolda de prensa o señor Duarte quitoume todo o protagonismo co seu tema da investigación. En 2014, o Concello de Santiago poñía en marcha unha iniciativa para a promoción, difusión e consumo do teatro na nosa cidade. Nacía así o bono de teatro galego e portugués, porque neste proxecto, como ben saben vostedes, está implicada a Xunta de Galicia a través de Agadic e, polo tanto, este bono recollía a oferta xeral de teatro en Santiago. Como recordarán, pois este bono permitía acceder a 5 funcións, a elexir do programa a un precio moi atractivo, 35 euros, que supoñía un desconto de máis do 30% sobre o prezo habitual da entrada. O éxito do proxecto, que acadou máis de 9.000 entradas vendidas no ano 2014, fixo que este programa se repetira de novo para no 2015, con o mesmo espírito e a mesma filosofía, engadindo novidades que entendemos reforzaban esta proposta. Por exemplo, no ano 2015, e a iniciativa dunha das compañías que participaban neste programa, pois establecemos un espazo céntrico de entretemento para os máis novos, mentres os seus pais estaban no teatro. Fixemos deste xeito conciliación, porque entendemos que a conciliación está entendida case sempre dentro do mercado laboral, dentro do ámbito do mercado laboral. Esquecemos que para que os pais gocen do seu tempo de ocio tamén hai que ter medidas de conciliación facilitadoras para aqueles que non teñen rede ou que non poden ou non queren asumir pois o prezo dun coidador. Pero nós non somos nostálxicos dos tempos pasados. Cando denunciamos que non hai unha política cultural neste Concello dende xullo de 2015, o decimos porque vemos que Santiago perdeu atractivo e tirón cultural. Unha simple ollada aos espectáculos de calquera tipo que tiveron lugar este ano en Compostela sustenta esta afirmación. É curioso que o discurso vaya por unha banda e as actuacións vayan por outra. É un exemplo recente, pois o temos nas verbas do alcalde, na inauguración, por exemplo, de Cine Europa ou dos premios Serenidade, onde agradeceu o traballo de todos, referíndose tamén aos responsables políticos públicos de cada corporación por manter unha das sinais identitarias do acervo cultural desta cidade, como Festival de Cine. Poden vostedes imaginar que o Partido Popular deixara de facer Cine Europa ou lle cambiara de nome só porque foi algo inventado polos gobernos precedentes? Por iso, pois isto acontece nesta Compostela, nesta cidade con Compostela aberta. O Festival de Músicas Contemplativas, o Festival Vía Estelae, o Ciclo de Liz, o Ciclo Infantil e Familiar, Verán na Rúa, o Verán Verde. Vostedes desprezan os esforzos económicos, públicos e humanos que serviron para posicionar unha marca. Non estamos a falar de contidos en sentido estricto, xa yo dixen noutras ocasións, senón de marcas. E Compostela Aberta tirou o lixo 10 anos do Festival de Músicas Contemplativas, 10 anos de Vía Estelae, máis 7 de Festival Internacional de Música de Galicia, como se chamaba antes. Proxectos asentados e con público fiel, desprazados, desprezados. Pero Compostela Aberta xa nos ten afeitos a que di unha cousa e fai outra, ou nin siquiera fai. Como o bono de Museo Santiago, que propuxo tamén este Grupo Popular no mes de febreiro pasado, como un pase conxunto para os museos da cidade, en condicións vantaxosas e co ánimo de contribuir á difusión e coñecemento da oferta museística da nosa cidade. Esta proposición, que foi aprobada polo Pleno, pois nada se fixo, nin siquiera se intentou facer. Crear e tecer redes colaborativas, como lle gosta decir a Compostela Aberta, é o que permite poñer en marcha proxectos integrais de cidade. Estas dúas propostas teñen esta base, polo tanto, poderían encaixar perfectamente na súa liña de acción, están dentro das súas liñas vermellas. Porén, non entendemos a actitude de Compostela Aberta. Estas dúas iniciativas entendemos que redundan na oferta cultural da cidade, que posibilitan que a cidade teña un maior atractivo para aqueles que nos visitan, que pode servir para alongar a súa estadía, pero, sobre todo, que serven para elevar a oferta á propia veciñanza de Santiago.
Non só é unha cuestión de prezo, é unha cuestión de difusión, de coñecemento, de traballo en rede, de programar conxuntamente con agentes públicos e privados que exercen na nosa cidade. E como xa o dixen máis dunha ocasión, pois non o vou a volver a repetir, Compostela Aberta está instalada na desidia. Nada máis, grazas. Goretti, a súa quenda. Ben, ben, pois repito logo, boa tarde, desde o Bloque Nacionalista Galego estamos de acordo coa proposición, co que aparece no texto da proposición, de acordo, pensamos que é unha boa iniciativa que se tivo no seu momento e que agora se propón recuperar. Pensamos que é boa, é o único que creo que era boa acrecentar e que agora sí que fixo na exposición, é o tema de que moitas veces miramos a política cultural fundamentalmente para as persoas de fora e menos para a da casa. E hai unha cuestión que eu creo que habría que incorporar como objetivo claro, que iso, por suposto, non significa mudar os acordos, por tanto, non é necesario, mas sí que creo que debemos de facer esa reflexión aquí no pleno. Por que é importante unha iniciativa como esta? Porque se facemos un bono para asistir a varias funcións, o que facemos é crear e consolidar públicos, que a xente non vexa ir ao teatro como algo absolutamente ocasional dun día, dunha ocasión, senón que se cree esa afección necesaria, esa afección de continuidade, de coñecemento, de formación continua. Leamos máis ou leamos menos, estou segura de que todas as persoas que aquí estamos pensamos que en gran parte somos as lecturas que facemos e que moitas veces tendemos a ler nas primeiras etapas cando estamos vinculados á etapa educativa ou senón xa cando somos maiores. Facer que iso suceda ao longo de todas as etapas da vida e en os públicos máis heteroxéneos creo que debe ser un obxectivo da política cultural desta cidade. En ese sentido, unha iniciativa como esta, o Bono de Teatro Galego e Portugués, penso que é unha iniciativa importante. É importante tamén, e así o valoramos, e tal e como aparece ademais recollido no acordo, que se estude a posibilidade de que esa experiencia vaya justamente ligado a un servizo de conciliación que permita que se poida conciliar e que as persoas que teñen crianzas poidan asistir tamén a estas representacións. E tamén nos parece ben recuperar que se cumpra justamente o acordo a respecto do Bono Museos de Santiago. Así que coincidimos con esta proposta do Partido Popular e votaremos a favor. Paco, a súa quenda. Grazas, señor alcalde. Novamente, boa tarde, compañeiras e compañeiros. Bueno, o certo é que habería que decir que a proposta, e voume referir en primeiro lugar ao Bono de Teatro Galego-Portugués, pois parece acaído dado que en outubro, no pleno de outubro deste ano, pois se aprobou a adhesión do Concello de Santiago á Unión das Cidades Capitais da Lingua Portuguesa, entre outras cousas, para difundir precisamente esa relación entre a lingua galega e a lingua portuguesa. Por lo tanto, plantexar un bono de teatro galego e portugués, pois parece que iría na liña de cumprir con isto. O que pasa é que nós o que entendemos é que estamos ou está, neste caso, o Partido Popular facendo unha aportación que é interesante, isto nos imos votar a favor, xa o digo de antemano, pero é unha proposta pois puntual, pero eu penso que o problema é de raíz. O problema é de raíz porque eu estuve mirando pois a xustificación para o que era o plan estratégico de turismo e cultural 2010-2015, entón se falaba que o que se justificaba era a carencia dun plan estratégico cultural e de museos. E, polo tanto, ese plan estratégico cultural, o certo é que non está neste momento. E nos entendemos que iso é o primeiro paso. É dicir, exactamente cal é a política cultural que esta cidade precisa, que esta cidade merece, con que obxectivos, con que accións, con que propostas. Entón, a proposta que fai o Partido Popular, pois a verdade é que, evidentemente, é adiantarse, porque non existe ese plan estratégico cultural, que é o primeiro que hai que facer, o primeiro que hai que abordar. E nós o que esperamos é que, neste caso, Compostela Aberta, pois aborde, porque o levaba no seu programa electoral, que aborde ese plan estratégico cultural, e, polo tanto, entendemos que é acaído incorporar esta proposta do Partido Popular. Con respecto á cuestión do bono de museos, pois pasa exactamente o mesmo, é dicir, nós temos 4 patoloxías no turismo desta cidade, coñecidas por todos: a estacionalidade, unha baixa estadía media que vai baixando cada ano con respecto ao anterior, unha baixa porcentaxe de ocupación en fin de semana, por lo tanto, un turismo de fin de semana que é o
último lugar dentro das cidades histórico-monumentais cas que competimos nós en España, e un incremento cada vez maior da porcentaxe de visitantes sobre os turistas que pernoctan. Polo tanto, o que temos que facer é pôr en valor o que temos na nosa cidade para conseguir precisamente acadar unha solución a estas 4 patoloxías, e polo tanto dentro diso está ese plan estratégico de museos que nos entendemos que ten que referirse aos museos que dependen das diferentes administracións, mas probablemente incorporar tamén a oferta museística privada que temos na nosa cidade. Por lo tanto, creemos que ese é o punto de partida, pero como ese punto de partida non se dá, pois evidentemente aparecen propostas puntuais, como neste momento do Partido Popular, a que nos ímonos sumar e imos votar a favor. Moitas grazas. Marta Lois, a súa quenda. Sí, moi boa tarde, alcalde, moi boas tardes, compañeiras e compañeiros da corporación. O noso voto respecto a esta proposta vai a ser de abstención e paso a justificar a motivación desta abstención. Ben, o Goberno de Compostela Aberta planificou dende o inicio a apertura e recuperación de numeroso público para as artes escénicas que o Partido Popular perdera en 4 anos, entre outros motivos pola súa pobre política de descontos e bonificacións cun baixo teito dun 25% para asistir aos espectáculos de danza e de promoción de 5 obras por 35 euros no teatro. A área de acción cultural, en consenso coa área social, implantou dende o 1 de xaneiro deste ano 2016 un desconto do 50% no prezo das entradas para un amplo abano de persoas beneficiarias. Falamos de persoas desempregadas, de persoas maiores de 65 anos, de xubilados e xubiladas, de menores de 25, estudantes, perceptores de rendas sociais, familias numerosas e familias monoparentais. Entre o 1 de xaneiro e hoxe, 15 de decembro de 2016, 2072 composteláns e compostelanas adquiriron a súa entrada acreditando ser beneficiarios e beneficiarias desta importante política social da cultura. A política de acceso á cultura de Compostela Aberta é ben distinta do Partido Popular, señora María Antón. Nos gobernamos pensando nas persoas que non poden pagar ou non poden asumir o custe dunha entrada e queremos que vayan ao teatro. A política do bono do Partido Popular non tiña en conta precisamente esta situación económica da veciñanza e só acreditaba no seu interese por asistir a un determinado número de espectáculos. Dende a nosa perspectiva, vostedes, cando gobernaron, non atenderon as diferencias económicas dos composteláns e compostelanas e tampouco implementaron unha política social de acceso universal á cultura. Nos planificamos a cultura municipal como un dereito de toda a veciñanza. Ese é un dos piares da democracia cultural que esqueceron vostedes, que fructifica en feitos definitivos como a especialización en artes escénicas da Sala Agustín Magán, que está situada no Centro Sociocultural de Santa Marta, cunha convocatoria de residencias de creación e investigación xa resolta. Estamos falando de 7 compañías galegas que traballarán e amosarán as súas novas producións escénicas entre xaneiro e xullo de 2017 neste espacio escénico de titularidade municipal que recuperamos para apoiar o traballo dos profesionais das artes escénicas da cidade. Tamén orientamos numerosa programación escénica nas rúas e os centros socioculturais a través de programas como os 12 doces de outono e Artellando nas festas, proxectos culturais diferenciais que, como vostedes saben, chegamos a todo o territorio do concello sen esquecer os barrios nin as parroquias rurais. Respecto ao proceso de apoio á conciliación, estudamos tamén implantar un adianto nos horarios da programación para facilitar a asistencia de numerosos espectadores e espectadoras para o vindeiro mes de xaneiro. Valoraremos a implantación de outros mecanismos como o servicio de ludoteca que favorecerán precisamente a conciliación familiar. Por último, en materia de espazos museísticos, traballamos no eido da comunicación a través da Axenda, a través da revista turístico-cultural Compostelánea, que recolle mensualmente un directorio actualizado de todos os espazos de museos, espazos patrimoniais destacados da cidade. Este directorio está chegando a 10.000 veciños e veciñas e visitantes de Compostela. A entrada dos museos e dos espacios expositivos
Neste momento, como saben, é simbólica ou en moitos casos de balde. A necesidade de orientar un traballo en rede pasa pola comunicación fluida entre as diferentes institucións que xestionan os numerosos espazos expositivos da cidade. Un bono, polo tanto, dende o noso punto de vista, non é unha solución a priori, pero si é preciso establecer mecanismos de colaboración entre institucións que compartimos o mesmo territorio. Nos comenzamos pola facilitación da información actualizada mensualmente destes espacios museísticos. A meirande parte, como saben, non son de titularidade municipal, con esa ambiciosa axenda mensual, cultural e turística en papel, que é Compostelánea, e que non só somente recolle a programación municipal, senón que Compostelánea xa é un lugar de encontro para a transmisión da acción cultural de todas as institucións e axentes culturais da cidade. Mais nada, moitas grazas. Gracias, Marta. María Antón, segunda quenda, 5 minutos. Sí, pois nada, grazas, señora Lois, non sabía que asumira vostede as competencias de acción cultural, pero en calquera caso vou a respostarlle. É evidente que si todos os grupos parlamentarios, todos os grupos municipais están, digamos, a favor dun bono museo do teatro, ou aparte dun bono de teatro, o tema do museo será un recordatorio do que xa se aprobara. Dun bono de teatro, digamos, como foi exposto polo Partido Popular, pois evidentemente non seremos todos nos que nos estemos equivocados. Posiblemente a visión de Compostela Aberta está errada. Está errada porque vostede sabe que o que dixo non é certo, porque va a parte desas medidas que vostede dixo que tomou Compostela Aberta pensada nas persoas, xa estaban dentro do que era a acción do Auditorio de Galicia. Vostedes engadiron algún colectivo máis, por exemplo, as familias monoparentais, pero boa parte desas medidas e descontos xa funcionaban. O bono do Teatro Museo é máis. E non vou a decir que 9.000 persoas son máis que 2052, porque eu non miro a cantidade, senón a calidade das persoas, como ven ustedes dir. Entón, pois, partindo de unha concepción errónea e chea de prexuizos, lóxicamente se chega á política que están desenvolvendo vostedes. E xa que nomeou, tamén me gustaría que na súa seguinte intervención nos comente como chega Compostelánea a 10.000 veciños e veciñas de Santiago. Como chega, de que xeito chega? Físicamente, quero dicir. Porque eu son veciña de Santiago e de xamais recibín a Compostelánea. Claro, entón tamén estaría ben que algunha vez comente como chega. Chega, se basa por ela, pero non chega a todos os composteláns, co cal esa, digamos, virtualidade de bonismo que representa esa revista non é tal. En calquera caso, eu agradezo o apoio do Bloque Nacionalista Galego e o apoio do Partido Socialista para esta proposición do Partido Popular. Grazas. Goretti, segunda quenda. Sí. Ben, pois eu creo que é unha mágoa. Eu pediría que o grupo de goberno que o pensase, porque creo que son dúas cuestións distintas. Por un lado, os descontos que existen, é certo, sobre o precio das entradas, incluindo diversos colectivos, están moi pouco difundidos. Eu mesma case sempre insisto a persoas que son menores de 25 mira que tes o desconto e tal, e eu observo que ese público non é público habitual porque non sabe destes descontos. Xente que tal, eu creo que hai que difundir moito máis eses descontos e que hai un público de teatro que é case sempre o mesmo, excesivamente centrado en poboación ou escolar ou nesas idades ou en poboación moi maior, e que non hai esa diversidade, non conseguimos aínda conseguir esa afección fora, é certo, de algunhas obras, de algúns espectáculos, de algúns momentos que son moi puntuais, mas non existe. Eu creo que non conseguimos facer aínda consolidar públicos. E o tema de facer un bono, da igual que fosen para 5, que para 10, que para unha serie de representacións, o que fai é que teñas que ir con certa frecuencia. E non é o mesmo que ti teñas o desconto unha vez para un espectáculo que ti che interese, que ti teñas que comprar un bono e mirar a programación e decidir, e entón coller e dicir, mira, vou ir a 5 obras a tal, vou empaparme máis, vou ir con certa frecuencia. Eu creo que a idea do bono sí que é unha idea positiva e que é unha cousa que complementa o tema dos descontos, pero que unha cousa non quita a outra. Non creo que sexan dúas políticas contraditorias. Entón, penso que é unha mágoa non ir tamén a este tema, polo que significa de consolidación e creación de públicos máis heteroxéneos. Eu son asidua do teatro
eu non vexo que se consolidase un público diverso. Creo que é necesario traballar nesa liña e que todo o que se poida facer é bo. E creo que isto, ao mellor, non custaría tanto, cunha boa, por suposto, claro, se neste caso a GADIC, coa que habería que facer esas xestións, non estivese disposta a esa colaboración. Eu creo que era unha idea que pediría que se estudase. Gracias, Goretti. Paco, algo que engadir? Moi brevemente, simplemente confirmar o noso voto, pero dicir que non o que entendemos é que o Goberno, neste caso Compostela Aberta, o que ten que facer é elaborar e aprobar o máis axiña posible ese plan de turismo que tiña que ter sido 2016-2020, agora terá que ser 2017-2021, e elaborar e aprobar ese plan estratégico cultural e de museos que nos entendemos que é imprescindible para esta cidade. Moitas gracias. Gracias, Paco. Marta Lois, algo que engadir? Sí, moi brevemente, en alusión á pregunta da compañeira María Antón, decirlle que a Xenda, a Revista Cultural e de Turismo de Santiago Compostelánea, leva distribuíndose de maneira regular no conxunto dos centros socioculturais da cidade. Polo tanto, se vostede vive na cidade, en algún barrio, pode acudir en calquera momento ao seu centro sociocultural e recollela ali. Do mesmo xeito, hai moitos espacios públicos, especialmente aqueles que se sitúan no casco histórico, que tamén reciben regularmente a Revista Compostelánea para cando unha persoa, tanto de fora como as veciños e veciñas estén en un momento de lecer, podan tamén ler e consultar a programación de Compostelánea neses espazos públicos. Por lo tanto, é un tema tamén de vontade e de interés para saber as novas medidas que impulsa tamén o Goberno de Compostela Aberta nesta liña. En relación á consideración da compañeira Goretti do Bloque Nacionalista Galego, decir que efectivamente non estamos dicindo que sexan incompatibles, penso que sí que podemos darlle unha volta, pero tamén é certo que é moi importante poñer sobre a mesa e situar que a aposta social por o acceso universal á cultura que fai Compostela Aberta é unha aposta que precisa sementarse e que os retornos iniciais, sobre todo daquelas persoas con menos recursos económicos que non teñen hábito de o acceso regular á cultura, pois se vayan incorporando, probablemente complementando tamén con outras medidas de difusión e comunicación deses descontos para que así cheguen, e en esa medida a avaliar a final ou a mediados deste vindeiro ano como se produce esa incorporación necesaria deses novos públicos que en estes momentos se sentiron por cuestións claramente económicas alleos a esas ofertas. En calquera caso sí que podemos entender eso. E respecto ás consideracións sempre apocalípticas, demagóxicas do representante do Partido Socialista, Paco Reyes, decirlle que o turismo, que este tranquilo que as políticas de turismo en Compostela, así como os seus resultados, os seus bons resultados nos últimos tempos, creo que entran un pouco en colisión coas supostas patoloxías das que fala o señor Reyes. O turismo en este momento está indo por un bo camiño, creemos que o ano que ven seguiremos por ese bo camiño e que, polo tanto, deixe de tratar de facer unha fotografía que simplemente delata a interés en querer non contar a verdade respecto aos resultados, os bons resultados de turismo que temos na cidade. Moitas gracias, máis nada. Señor secretario, pasamos logo á votación. Votos a favor da aprobación da proposición do Grupo Municipal do Partido Popular sobre a recuperación do bono de teatro galego e portugués posto en marcha do bono Museos de Santiago. Gracias. Votos a favor. Entendo que son 13. Sí, gracias. Votos en contra, abstencións, 10. Gracias. Pasamos á proposición que está no cuarto punto de orde do día do PSOE relativa á elaboración dun plan director da zona arqueolóxica de Santiago de Compostela. Hai unha emenda presentada tamén a esa proposición por Compostela Aberta que ten que decir o propoñente se acepta ou non acepta. Señor Paco Reyes, a súa quenda. Sí, moitas grazas. Pois hai que decir que no termo municipal do noso concello, particularmente nas parroquias do rural, a cultura de Castros deixou como herdanza un valioso patrimonio arquitectónico e artístico que nos entendemos que é necesario poñer en valor. Máis de 120, en realidad son 136, hai un erro aquí de transcripción, elementos espectros pertencentes á cultura centa están catalogados no PSOE.
Un excelente exemplo do anterior é o que nos entendemos que podería ser o futuro parque arqueolóxico do Castriño de Conxo, que se localiza ao redor dos petroglifos que ocupan a totalidade dunha roca situada en parte do parapeto superior do Castriño de Conxo. Nos entendemos que é preciso unha acción sostida no tempo, polo tanto, un plan director que abrangue o conxunto das actuacións e iniciativas a emprender nos máis variados campos, arqueolóxico, histórico, cultural, turístico, ambiental, que o que vai permitir que ese parque, futuro parque arqueolóxico, e o roteiro arqueolóxico de Compostela, entendido como unha rede de itinerarios arqueolóxicos, se convertan nunha panca de desenvolvemento cultural e turístico das diferentes parroquias e de Compostela en xeral. Nos entendemos que a falta de itinerarios e de elementos indicativos do existente neste momento, o deterioro dos valiosos restos sometidos aos cambios do clima, a escasa bibliografía divulgativa existente, como se ten publicado, a escasa difusión do xacemento, son razóns que avalan a necesidade de acometer este plan director que nos vai permitir dispoñer dunha ferramenta imprescindible para as actuacións que pudesen levar a cabo nas próximas décadas. Os obxectivos do plan director serían, de noso punto de vista, conservar, recuperar e promocionar o patrimonio arqueolóxico do termo municipal de Compostela, aumentar a oferta cultural de Santiago, diversificar a oferta de actividades de lecer e turísticas, promocionar novas ofertas educativas e didácticas e potenciar o coñecemento histórico do termo municipal de Santiago, obxectivos habituais en todos os plans directores que coñecemos de arqueoloxía. Estes 5 obxectivos teñen unhas liñas de actuación tamén propias dos diferentes plans directores que tivemos revisado para a elaboración desta proposta, que serían a conservación e recuperación do patrimonio arqueolóxico, a conservación e recuperación do propio medio natural, a musealización dos xacementos arqueolóxicos, a creación dun centro de interpretación que xa foi solicitado, debatido e aprobado neste pleno, se non lembro mal, por unha proposición do Partido Popular, a creación dun arqueódromo, a creación dunha rede de itinerarios arqueolóxicos, a promoción turística cultural de todo este feito, a promoción didáctica educativa e a promoción dos traballos de investigación. Nos entendemos que, con respecto á conservación e recuperación do patrimonio arqueolóxico, Santiago é un espazo privilexiado en canto a riqueza e concentración deste tipo de xacementos. O espazo natural que engloba a rede de itinerarios arqueolóxicos situados maioritariamente no rural de Santiago, a verdade é que conta ademais cun interesante atractivo a nivel paisaxístico. Nos entendemos que habería que desenvolver todas as actividades destinadas a conservar, recuperar e potenciar estes espazos con cada un dos atractivos citados. A musealización dos xacementos arqueolóxicos nos entendemos que unha necesidade para conseguir un bo nivel de comprensión destes xacementos que integrarían o parque e a rede de itinerarios arqueolóxicos conxuntamente cos traballos de limpeza, excavación e consolidación enmarcadas dentro da anterior liña de actuación e que entendemos que é necesario a adecuación dos xacementos á visita. A creación do centro de interpretación xa foi debatido no seu momento e nos tamén o apoiamos. A creación dun arcódromo entendido o mesmo como a reconstrucción integral dun xacemento, o que se pretendería sería que mediante esa reconstrucción se realizara un suposto viaxe no tempo. A creación da rede, que nos entendemos que é importante, itinerarios arqueolóxicos, de maneira que a finalidade sería crear esa rede que posibilitara a visita aos diferentes xacementos máis importantes no termo municipal. A promoción didáctico-educativa, porque nos entendemos que, xunto coa potenciación do parque arqueolóxico como oferta turística, a promoción do parque e as súas instalacións como ferramenta educativa e pedagóxica pode ser outro dos grandes obxectivos deste proxecto. E por todo o anterior, polo que o Grupo Municipal Socialista somete a consideración do Pleno esta proposición que instar as administracións competentes a elaborar un plan director da zona arqueolóxica de Santiago que contemple as liñas básicas para as actuacións susceptibles de ser postas en marcha para a conversión do Castriño de Conxo nun parque arqueolóxico como recurso patrimonial que incida no desenvolvemento sostible da zona na que se asenta e posta en marcha dun roteiro arqueolóxico entendido, insisto, como unha rede de itinerarios arqueolóxicos que cubra as diferentes zonas arqueolóxicas do termo municipal de Santiago de Compostela e que ese plan director deba abordar de forma integrada as distintas partes e facemos unha relación de que nos entendemos que ten que ser o elemento básico polo que temos analizado en diferentes plans directores. Co que fai referencia a petición e a presentación dunha
dunha emenda por parte de Compostela Aberta. O problema é que nos, como existe a posibilidade tamén de explicar por parte do que propone a emenda, é que non entendemos por que desaparece esa posibilidade que nos plantexamos de establecer unha rede de itinerarios arqueolóxicos, porque nos entendemos que precisamente non soamente é a creación dun parque arqueolóxico, senón tamén aproveitar precisamente todos os emplazamentos arqueolóxicos que temos ao longo do noso municipio, moitos deles no rural, e que, polo tanto, poderíamos aproveitar para a posta en valor de todo iso, e poderíamos aproveitalo tamén para incorporar eses elementos que nega a concelleira responsable de turismo con respecto, pois, a baixa estadía media, con respecto a estacionalidade, con respecto, pois, a que estamos na cola de todas as cidades histórico-monumentais no que é a ocupación durante os fines de semana, e se quere vostede, pois hoy podemos falar e podemos presentar os datos ao respecto. Pero non entendemos por que desaparece na emenda de Compostela Aberta esa proposta de xerar esa rede de itinerarios arqueolóxicos. Moitas gracias. Queres que se dá unha explicación? Eu que lle decía que na súa quenda, pero... Eu penso que na súa quenda... Na súa quenda pode explicar... Non, pero eu penso que na súa quenda pode facer unha interpretación diferente segundo nos aceptemos ou non aceptemos a emenda. Pareceme ben. Hai un erro na emenda. Debería haber contemplado o resto. O único que queríamos decir na emenda era que non centralicemos no Castriño de Conso, porque nós estamos orientando todos os traballos a facer un parque arqueolóxico do Concello de Santiago, no cal o centro estará máis enfocado hacia Villestro, donde xa temos en funcionamento, ou polo menos proxectado, un centro de interpretación do patrimonio arqueolóxico de Villestro, e entendíamos que non deberíamos centralizalo no Castriño de Conso. Cando se fixo a emenda, hai un erro e eliminouse esa parte final cando debería haberse mantido. Bueno, agradezo a explicación, o que pase que non a imos aceptar entón por un motivo, porque nós pensamos que polo coñecemento que temos, a información que nos achegaron, o que ten neste momento, o que máis ha caído é precisamente que ese parque arqueolóxico como tal, parque arqueolóxico sexa a zoa do Castriño de Conxo. Esa é a información que nós temos e, polo tanto, imos manter a proposta. Señor Rubencela. Gracias, señor alcalde. No Concello temos o reto colectivo de procurarlle unha solución á identificación, á conservación, á investigación e tamén a difusión do legado patrimonial arqueolóxico que posúe o noso territorio, así como proporcionarlle tamén a proxección cultural e social que merece, tanto en Santiago de Compostela como no resto de Galiza e do mundo. E nese sentido, é certo que temos un valioso patrimonio aínda por dar a coñecer en grande medida. Para iso, compre estudar o noso pasado de xeito coordinado e con procedementos como pode ser este plan director de arqueoloxía que aquí se propón por parte do Grupo Municipal do Partido Socialista. Para garantir a protección dos bens patrimoniais, desde o noso punto de vista, creemos que se deben ter en conta as vertentes legal e tamén a vertente funcional. Legalmente debemos definir cales son as figuras xurídicas de protección óptimas para salvagardar a entidade física e os valores culturais de cada xacemento, ademais de dispor do necesario para acollernos a tales figuras, e desde unha aproximación funcional sería esencial definir as tarefas e cautelas que son pertinentes para, en primeira instancia, recuperar a entidade física dos xacementos e despois garantir que a súa adecuación non entre en colisión ca futura conservación e progresiva recuperación dos seus restos. Deste xeito, favorecerase a consolidación e a restauración desenvolvendo un proxecto que facilite o seu mantemento futuro. Isto tamén redundará na recuperación da contorna onde se atopan estes vestixios a protexer permitiría favorecer o coñecemento da veciñanza mediante un programa de divulgación específico. Do mesmo xeito que se pode proxectar a súa difusión como recurso turístico, facilitando o acceso e a visita dos mesmos, xunto coa información que sirva para explicar e dar a coñecer os xacementos arqueolóxicos.
No Bloque Nacionalista Galego consideramos que en colaboración con outras administracións e que a propia Universidade de Santiago de Compostela compre desenvolver medidas para a recuperación, estudo e divulgación do patrimonio arqueolóxico do noso Concello. É un xeito máis de aproveitar as sinerxias de posuir unha facultade como a Facultade de Xeografía e Historia dotada con medios técnicos e persoais especializados que poden colaborar na elaboración deste importante documento, este plan director de arqueoloxía, que logo deberá porse en práctica para preservar e dar a coñecer o destacado legado patrimonial que posúe unha cidade como Compostela. Por estes motivos, o Bloque Nacionalista Galego, que comparte esta iniciativa, votará favorablemente a mesma. Gracias, Rubén. María Antón. Pois, grazas, alcalde, boa tarde de novo. Señor Reyes, teño que decirlle que vostede ten a capacidade de sorprenderme en cada pleno. A proposición que vostede presenta carece de rigor conceptual, que evidencia un absoluto descoñecemento da materia que trata. Mistura elementos de diferentes épocas e culturas como se fosen unha única. Fala da cultura dos castros que relaciona coa cultura celta e, así mesmo, propón revalorizar dentro dela os petróglifos que, como todo mundo sabe, son da época do bronce, fronte aos castros que son da época do ferro. Pero deixando a un lado estas cuestións, lembrolle que vostede votou a favor dunha proposición deste Grupo Popular para o impulso do Centro de Interpretación de Villestro e a catalogación e promoción do patrimonio rupestre deste Concello no pleno do pasado mes de setembro, porque vostede estaba aquí. O señor Barba non, pero vostede estaba aquí. Unha proposición máis modesta que a súa, eso sí, pero que se o Goberno de Compostela Aberta non é capaz de poñer en marcha algo pequeno, como cree vostede que será capaz de abordar a súa proposición? E digo que non puxo en marcha nada de nada sobre o aprobado no pasado mes de setembro, porque, de ser así, sabería o Goberno e vostedes que a Dirección Xeral de Patrimonio Cultural está realizando neste intre diversas actuacións en prol do patrimonio arqueolóxico compostelá, como a prospección intensiva dos petróglifos da comarca de Santiago. E previsiblemente, unha das opcións que barallan para o ano 2017 é precisamente a limpeza e posta a valor do petróglifo do Castriño de Conxo. Porque supoño que, se o sabe, non presentaría a emenda que presenta, señor Duarte. E xa sabemos que aquí todo o que sexa instar a outros ten unha acollida bárbara, xa que nós somos incapaces que o fagan outros. Esa é a máxima co que traballa Compostela Aberta. Porque, señor Reyes e señores do Goberno de Compostela Aberta, todo o que se susire nesta proposición é de competencia municipal. E resulta curioso que esta cidade, que leva moito tempo solicitando unha maior autonomía na xestión do seu patrimonio, de aí as distintas cesións de competencias e ámbitos de actuación que ten a cidade, como no perímetro morado, no deseño de plans especiais do Camiño de Santiago, nas delimitacións dos Camiños de Santiago no seu tema municipal, etc., pida agora a tutela da Xunta de Galicia para redactar un plan arqueolóxico e un roteiro. Sexamos un pouco serios, non lles parece? Señor Reyes, por certo, en todos os anos de gobernos de progreso non fixeron nada do que agora piden, pero nada de nada. Bueno, desculpe, algo sí. Eu non quero apropiarme do traballo de outros, que diso aquí xa hai moita xente. Iniciaron a excavación do Castelo da Rocha, donde o Goberno do Partido Popular investiu preto de 1 millón de euros. Elaborou o plan especial encomendado ao Consorcio de Santiago. Iniciou o expediente de expropiación e tiña en carteira a elaboración dos proxectos que convertirían este espazo nun recurso turístico singular dentro do elenco patrimonial santiagués. Vostedes soubo algo nestes 17 meses do Castelo da Rocha? Eu tampouco. Señor Duarte, en xaneiro llevamos a preguntar por esta cuestión. Aviso, porque agora que ten máis tempo, ao ver reducidas as súas competencias pola investigación, pode ir preparando e impulsando a contestación. En definitiva, señor Reyes, a súa proposición non nos convence. Pode volver a traela dentro de 3 meses, reformulada, para que sexa o Goberno local quen actúe na recuperación e posta en valor do patrimonio do Concello. Nada máis, moitas grazas. Jorge Duarte, a túa quenda. Neste caso, teño que estar de acordo con parte da intervención de María Antón, porque sí é certo que hai un traballo de colaboración entre a Consellería de Patrimonio e o Concello de Santiago de Compostela para proceder por parte da Dirección Xeral de Patrimonio a catalogación dos 37 petroglifos que están
localizados por parte do colectivo Arrula, nos cales chegamos a un compromiso ca Dirección Xeral de Patrimonio para que, pola súa parte, se fagan os traballos de catalogación, publicación no DOGA desos petroglifos e poder chegar a un convenio entre a Xunta de Galicia e este Concello. Por lo tanto, sería un traballo conxunto, non únicamente deste Concello, nin tampouco únicamente da Xunta, pero sí poder chegar a un traballo conxunto polo cal, en canto a catalogación dos petroglifos, sería unha cuestión a asumir por parte da Dirección Xeral de Patrimonio e a limpeza, mantemento e sinalización sería a parte a asumir por parte do Concello de Santiago de Compostela. Un convenio similar ao que na actualidade está vigente no Concello de Teo, e que desde aquí estamos impulsando, no cal estaría incluído non só, e por eso queríamos facer a nosa emenda, non só o Castriño de Conso. Entendemos que o valor patrimonial do patrimonio arqueolóxico, que o valor do patrimonio arqueolóxico da nosa cidade non se circunscribe únicamente ao Castriño de Conso, sí que posiblemente sexa un dos máis recoñecidos. Entendemos que hai traballos previos que hai que ter en consideración, a creación do Centro de Interpretación do Patrimonio de Villestro, que se iniciou ese centro, ainda que está sin dotación e sin programa expositivo, para nós é prioritario e a nosa intención é centralizar dentro do Centro de Interpretación de Villestro ese plan de visibilización, difusión do patrimonio arqueolóxico do Concello de Santiago de Compostela. Por lo tanto, nós estamos a favor do plan director, creemos que é o propio plan director o que ten que fixar cales son as pautas e non na proposta que xa diga primeiro facemos un plan director e a partir de aí creo que o detalle de 7 puntos do que vai conter o plan director creo que sería o lóxico, decir, como moitas veces ten posto de manifesto o señor Paco Reyes, de fagamos primeiro o plan e logo digamos a onde nos leva. Entendemos que o máis acaído neste caso é que o plan director centralice no Val de Villestro, porque o seu valor patrimonial con xacementos de distintas épocas quizás esa o que máis ten como recoñecemento das pegadas do home sobre o territorio nese val, e esa é a intención deste goberno municipal. De feito, parte desas ideas de recuperación dese patrimonio estaban na estrategia DUSI, que foi a financiación e que foi aprobada pola Comisión Europea. Por parte deste goberno municipal hai unha aposta moi clara en recuperación dese patrimonio arqueolóxico que ao longo dos últimos anos tuvo un certo abandono. Creemos que é moi importante como recurso educativo de difusión cultural para os propios cidadáns e tamén como ese turismo alternativo que entendemos que é necesario tanto para a desestacionalización como sobre todo para descentralización e poñer en valor o noso territorio, camiños, regatos e patrimonio natural. Por lo tanto, a nosa proposta sería votar a favor con esa emenda, porque entendemos que non debemos desde ese plan director centralizar xa ou dar por supostas cales van ser as solucións. Neste caso, absterémonos porque non compartimos que o centro, o plan director teña que ser exclusivamente do Castriño de Conso, sino que creemos que temos que ter un plan director de todos os xacementos arqueolóxicos existentes no noso Concello. Gracias, Jorge. Paco, segunda quenda. Moitas grazas, señor alcalde. Bueno, primeiro agradecer ao Bloque Nacionalista Galego o seu voto a favor. Decir que, efectivamente, cando fala de todo o tema da protección xurídica, ten razón. É dicir, todo ese tema nos plans directores que nós tivemos a oportunidade de revisar incluían precisamente tamén esa búsqueda e, polo tanto, e tamén confirmar que a Universidade de Santiago nos entendemos que non solamente sería desenvolver elaborar este documento, senón tamén pois participar nos traballos e os traballos de recuperación, de conservación, de estudo e de posta en valor do mesmo, por lo tanto coincidimos. Con respecto aos plantexamentos de dona María Antón, si eu estaba. Lembro ademais perfectamente que votamos a favor e lembro que dixemos que presentaríamos unha proposta que falase precisamente da creación dun parque arqueolóxico e dunha rede de itinerarios arqueolóxicos dun roteiro, porque parecíanos que era limitada, moi interesante, por iso votamos a favor, pero limitada á proposta do Partido Popular. Con respecto ás diferentes administracións, es que non solamente estamos pensando en quen vai participar na elaboración do documento, é que tamén estamos pensando no financiamento. No financiamento esperamos que interveñan pois
a Xunta de Galicia, probablemente o Estado, mesmo proxectos ou programas da Unión Europea. Por iso falamos de instar as diferentes administracións. Claro, cando vostede se ten sentado no sillón do Parlamento de Galicia, pois parece que vostede ten mudado a súa propia maneira de pensar e comeza vostede a tentar de soltar toda unha serie de competencias e do que pode entender cargas para a Xunta de Galicia que goberna o partido que vostede está representando. Gustaríanos que, a pesares de estar sentada no sillón do Parlamento de Galicia e que, dende logo, unha honra para vostede e un privilexio por mor da votación da cidadanía, pois seguir a vostede defendendo os intereses desta cidade, os intereses deste Concello. Mire, eu personalmente non entendo a incompatibilidade que vostede atopa pois no que exista unha rede de itinerarios arqueolóxicos que conxuntamente aos elementos pétreos tamén poña en valor e tamén conserve e tamén preserve pois os xacementos que temos da cultura calcolítica, da cultura do bronce e da cultura de ferro que temos e que existe na nosa contorna do Concello de Santiago de Compostela, como ten feito tamén a súa intervención o concelleiro de Urbanismo. Teño que decir, señor concelleiro de Urbanismo e tenente de alcalde, que a súa segunda intervención ten convencido este grupo municipal dos motivos, particularmente o argumento da metodoloxía de cara a que sexa a propia conclusión despois da elaboración do plan director que determine cales teñen que ser eses parques arqueolóxicos que se desenvolvan e como estruturar esa rede de itinerarios arqueolóxicos que vostede mesmo asumiu que foran as diferentes culturas como unha representación. Por lo tanto, asumimos e aceptamos a emenda porque nos ten convencido o argumento. E despois facerlle un comentario respecto a algo que dixo vostede, doña Mariento, no principio. Eu estive, obviamente, no pleno no que se aprobou, nos votamos a favor da creación dese centro de interpretación e tamén estivemos tanto o meu compañeiro Gonzalo Muñoz Camamín estivemos no último ano e medio do goberno do Partido Popular na que vostede tamén repetiu naquel entón sentada nesas bancadas como concelleira deste Concello, pero curiosamente naquel entón como concelleira non electa. Por lo tanto, a lembramos naquel entón e a lembramos tamén agora. Mais nada, moitas grazas. Rubén, algo que engadir? Segunda quenda? No. María Antón? Sí. Sí, dixo que sí. Sí. Dixo que aceptaba. Logo, na segunda quenda. Non sabemos se está despois. No, si acepta a emenda, o voto vai ser favorable, evidentemente. Están en pacto de goberno, xefe. A ver, que estamos aquí. No, fora de bromas, señor Reyes, non teña ningunha dúbida que dende o meu sillón no Parlamento de Galicia defenderei os intereses desta cidade. Ningunha dúbida. Como os defendió o señor Bugallo, por certo, o sea, ao mesmo nivel, máis ou menos. Sobre o que decía o señor Duarte do que debe conter un plan director ou non fai falta nin poñer 5 puntos, nin 6, nin 25, porque está na lei de patrimonio, quero dicir, está é o que é. Entón, pois, poderíamos ir por ali. Eu estaría máis a favor da súa proposición se vostede dixera que instaba o goberno local a facer un plan arqueolóxico, como queira chamarle, cos roteiros e todo máis, que redactara o goberno local este plan e que buscara as fontes de financiación e os colaboradores necesarios para iso, pero non instar a outras administracións a hacerlos. Xa sabemos que temos instrumentos nesta cidade, non fai falta ir a buscarlos moi lonxe. O propio señor Duarte comentou que estaba dentro da estrategia EDUSI. Entón, quizáis pois hai unha mala redacción de principio a fin desta proposición. Eu así o entendo. E por iso imos a ter ese tema en consideración a hora de facer a nosa votación. E nada máis. Grazas. Gracias, María Antón. Señor Duarte, algo que aclarar? Brevemente. Agradecer a toma en consideración desa proposta. Entendemos que o plan director debe ser o que marque cales deben de ser os entornos nos cales se debe centralizar ese parque arqueolóxico. Por lo tanto, estamos a favor de facer ese plan director
e tamén estamos a favor de que nese plan director instemos a colaboración con outras administracións tal e como estamos facendo xa na actualidade para o entorno de Villestro para a recuperación de todos esos petroglifos. Gracias. Señor secretario, pasamos a votación. Votos a favor da proposición do Grupo Socialista e, bueno, transaccionando incluindo a emenda. Gracias. Votos a favor 14, votos en contra. Gracias, 9. Pasaríamos agora a proposición do Grupo Municipal do BNG para a creación de novas instalacións de skateboard e de patinaxe, ademais do acondicionamento das existentes. Rubén, a súa quenda. Sí, moitas grazas, señor alcalde. Quixera antes nada darlles a benvida, non, os membros da Asociación Santiaguesa de Skaters que hoxe nos acompañan e tamén agradecerles a paciencia, non, para chegar a este punto, non. Ben, dentro das múltiples deficiencias, non, que existen en materia de instalacións deportivas en Santiago, pois está tamén a de non contar con as instalacións pois mínimamente aceptáveis para a práctica do skateboard na nosa cidade, non? En concreto, en Santiago existen dúas instalacións, unha no Restollal desde o ano 2003 que non ten absolutamente ningún uso e outra na Praza da Constitución tras o Parlamento que data do ano 2007, non? Esas dúas instalacións, e nomeadamente a segunda, son insuficientes, son perigosas, están obsoletas e teñen pois unhas deficiencias pois moi considerables. No caso concreto da Praza da Constitución, que como digo é a única que se emprega na actualidade, pois nos entendemos que é un espazo moi reducido, que ten unha deficiencia evidente en canto a iluminación, que ten un chan de cemento pulido en vez de granito pulido, outro tipo de material que provoca pois maiores danos ás persoas que ali practican o skateboard ante as caídas e que o material pois que se empregou no seu día nas rampas pois non é o axeitado e ademais está pois amplamente deteriorado, non? A maiores existe un problema de convivencia que non é novo, senón que ven xa de vello, e é que a policía local pois non en poucas ocasións ten que ir por ali pois a chamar a atención a unhas persoas que non están cometendo ningún delito, sino que están practicando un deporte e un estilo concreto de vida, non? Despois de reunirnos no noso grupo cos representantes desta asociación que aglutina pois, a medio cento de skaters da nosa cidade, pois decidimos traer isto en forma de proposición a este pleno e tamén incluir a construción dunhas novas instalacións ou como mínimo o adecentamento das actuais como unha das nosas propostas desde logo a incluir no orzamento do goberno municipal para o ano 2017. Nós cremos que non é lóxico que na capital de Galiza pois non haxa unhas instalacións mínimamente decentes para a práctica deste deporte. Hai que ter en conta que as persoas desta asociación en inverno, por exemplo, agora mesmo están pagando do seu peto pois o aluguer dun pabillón en Cacheiras para poder practicar este deporte, un deporte que, por certo, en breves vai a ser un deporte olímpico, un deporte que, aparte da práctica dos veciños e veciñas de Santiago, pois podería supor pois unha atracción incluso a nivel de campeonatos e de turismo, e onde cremos pois que existen diferentes posibilidades para novos emprazamentos, non? Na propia Praza da Constitución, no entorno do barrio de Santa Marta ou incluso no entorno das Cancelas, como se ten falado en algunha ocasión, non? Eu creo que existen cidades que son moi referenciais no Estado español neste tipo de instalacións. Unha delas é Vitoria-Gasteiz, que ten actualmente 4 skateparks de grande calidade. Nós xa non pedimos que Santiago se poña á altura de Vitoria a este nivel, pero sí que é certo pois, que tanto o último que se realizou en Logroño ou en Badalona ou incluso pois, no noso propio país, pois, no Grove, en Pontareas, na Coruña, pois, son unha referencia pois, clara da insuficiencia que ten actualmente as instalacións en Santiago de Compostela. Por lo tanto, nos o que pedimos é que o Goberno municipal
tome cartas no asunto e que no exercicio 2017 pois se pode iniciar a construción dunha instalación a caída que non é especialmente custosa, que poden estar entre os 60.000 e 100.000 euros, unha instalación aceptable e que desde logo pois quedaría como unha instalación para uso e desfrute da xente que xa o practica actualmente e que permitiría algo que actualmente non se pode facer, non? Que incluso pode haber cursos de formación para iniciar as persoas máis novas tamén na práctica deste deporte, cousa que agora non se pode facer porque non hai unhas instalacións mínimas, non? Eu creo que a xente que practica este deporte non son delincuentes, que non se deben tratar como delincuentes e que deberán ter unhas instalacións mínimamente acaídas para practicar o seu deporte, non? Moitas gracias, Rubén, Paco, Gonzalo Muiño, a súa quenda. Boa tarde, compañeros e compañeiros. Darvos as gracias pola vosa asistencia, a paciencia, pois estades a tervos levado xa bastante tempo aquí, non? Querías comezar, porque realmente me sorprende gratamente pois que neste caso o compañeiro Rubén Cela pois este a falar tanto de infraestructuras deportivas, non, sobre todo últimamente, non? A semana pasada sei unha prensa o Globo. Eu invito a que, como usuario do mesmo, non? De moito tempo, invito a que veña a pasar esa friaxe, non? Nos vería ben a todos, non? Entón, nós, como sempre vamos a votar favorablemente o que é a nova instalación de infraestructuras deportivas, como non pode ser de outro xeito, non? Desde o ano 2011, pois, nesta cidade, desgraciadamente, non se puso, pois, ninguna infraestructura en marcha, en si podemos falar única e exclusivamente, pois, de o céspede, pois, que hai en Conxo, non? E realmente eu descoñezo, sí que quero recoñecer pois a miña ignorancia no deporte pois urbán, non? Neste caso do skate, pero sí que realmente pois é un deporte que me parece que vai ser para as próximas Olimpiadas, está recoñecido como deporte olímpico aí en Tokio, non? 2020. Está a mover cantidade de xente, non? Si realmente aquí pois damos acadado cifras como se consiguen, ti falabas dunhas cidades, te olvidaches, desqueciches de falar do Maresquiño pois en Vigo, non? Pois que aí estamos falando mellor de que asisten 130.000 persoas a ver as exhibicións pois que fai pois esta xente, realmente pois é algo pois para poñer en valor. Dai que nós pois vamos a votar positivamente. Sí que é importante saber resaltar pois en sí a ubicación onde se ten que tal, máis que nada para que eles poidan usalo, e de aí tamén pois que acuda a xente a velos e que acuda a xente pois a que eles axuden a formar, non? É tamén importante que se realmente se fai unha instalación modélica como Dios manda, e se poden facer pois esos campeonatos pois que se fagan en Santiago, non que os teñamos que levar despois a Pontevedra como vai algún, non? Entón é importante que se realmente se decide pois que aquí o compromiso por parte da Concelleira de Deportes que se saque esos campeonatos galegos, españois e internacionais que se podan facer, pois se fagan na nosa cidade, o que sería pois pa bo para todos. Pouco máis, dar o noso voto favorable, non? Moitas gracias, Gonzalo. Buenas tardes a todos. La existencia de espacios para practicar esta actividad deportivo-cultural nos parece absolutamente necesaria en nuestra ciudad. Además de favorecer la convivencia de los jóvenes en torno a algo que no sea un ocio de compras o de uso abusivo de tecnologías o de consumo de alcohol, puede convertirse en un referente de cultura urbana y juvenil. E incluso un atractivo turístico, como ha dicho Gonzalo, merece la pena. Por ejemplo, yo tuve la ocasión de ir varias veces y ver lo que se monta en torno a la fiesta del Marisquiño en Vigo. Lo que Santiago se merece no es la colocación de unos elementos en un espacio reducido, sino la ejecución de un skate park o una skate plaza, de las que en Galicia hay varios ejemplos ejecutados, en Los Rosales, en La Coruña, en Cee, en Ponteareas, por citar algunas. Espacios que permiten patinar, combinar con usos de otras prácticas deportivas como el BBX, estar, charlar, compartir. Este espacio no debería ser, en nuestra opinión, marginal en la ciudad, sino central, referencial. Nada de esto cumplen las instalaciones existentes ni en el Pajonal ni en la Plaza de la Constitución, además de no estar correctamente mantenidas. Durante nuestra etapa de gobierno, yo personalmente me reuní con algunos de los skaters que practican este deporte en la Plaza de la Constitución, y en ese momento nosotros teníamos sobre la mesa la ejecución del parque
de las cancelas. Ellos vieron con nosotros el proyecto, nos dijeron que no consideraban que estaba bien planteado y a raíz de esa conversación nos documentamos, vimos lo que se estaba haciendo en otras partes y decidimos remodelar el proyecto. El proyecto quedó en el informe de traspaso de poderes como pendiente de aprobar y no supimos más qué ocurrió con ese proyecto. Pero independientemente de esa actuación, nuestro grupo cree que debe revisarse la situación de la Plaza de la Constitución. De hecho, ya lo planteamos en marzo de este año, planteamos una proposición que, si os acordáis, fue aprobada por unanimidad en la que hablábamos también de este problema de los skaters. Esta plaza era, desde que se construyó, utilizada para patinar. Los skaters lo reivindican y yo personalmente puedo corroborarlo porque mis hijos estrenaron allí sus skates con un bofetón por parte mía por probarlo. También se utilizaba ahora, supongo que también, para jugar al fútbol. Los chavales jugaban al fútbol con 2 mástiles como portería y era un espacio de convivencia. Preocupados por el déficit de parques infantiles, en el año 2006 el Gobierno municipal instaló un parque infantil y en ese momento se generó el conflicto entre los padres de los niños pequeños y el resto de las actividades. Padres y abuelos que ven como una amenaza estos jóvenes o los que juegan al fútbol porque les parece que sus pequeñas criaturas van a sentirse dañadas, sin darse cuenta que dentro de nada sus pequeñas criaturas van a ser adolescentes o jóvenes. Con lo cual, me parece que, bueno, de este conflicto los que perdieron fueron los skaters. Fueron expulsados literalmente a un espacio desplazado, pequeño, donde hay 2 elementos de bastante dificultad que no son para patinar. Y a partir de ahí, identificaciones de la policía, a mí se me quejaban de esto, colocación de elementos que impedían el patinaje, discusiones. Nuestro grupo cree que este espacio es suficientemente amplio para atender a todas las necesidades y que lo que necesita es una remodelación. Y así lo planteamos en la moción que trajimos en marzo. En la exposición de motivos hablábamos de tener en cuenta todos los déficits, espacio para patinar, accesos, mejorar los accesos al aparcamiento, mejorar el acceso al registro de la propiedad, poner un espacio para que los usuarios de la guardería puedan acumular las sillas, lo cual es conciliar la vida familiar y laboral porque pueden dejar sus sillas y irse a trabajar y no tener que volver a casa con las sillas. Redimensionar el espacio de los biosaludables, accesibilidad, mantenimiento. Finalmente, el acuerdo que se tomó fue hacer un tratamiento integral, con lo cual creo que esto ya debería estar. Pero del cumplimiento de este acuerdo no sabemos nada, ni siquiera si se está elaborando un proyecto o si se ha iniciado la reflexión. Nosotros, por todo lo expuesto, estamos de acuerdo con que se repare la instalación del pajonal, con que se pueda ejecutar un área nueva, sea en las Cancelas o sea en el Castiñeiriño o donde haya más masa crítica. Pero sobre todo estamos de acuerdo en que se remodele todo el espacio de Transparlamento entre Ramón Piñeiro y la Avenida de Lugo, para que se atiendan todas las demandas y se pueda crear un skatepark. Y que este lugar sea un espacio de convivencia y no una clasificación de personas por edades, porque lo que ahora hay es un sitio para los mayores, separado de un sitio para los niños y separado de un sitio para los skaters. Nosotros creemos que ese espacio se puede remodelar para que sea un espacio único en el que quepan todas las actividades y sea un lugar de convivencia. Nada más, muchas gracias. Gracias, Teresa. Sanduro, a súa quenda. Boas tardes a todos e a todas, público asistente. Teresa, que oportunidade perdida para unha inauguración, que pena. Teñen toda a razón, eu penso que non houve suficiente reflexión nin coñecemento sobre a realidade do mundo de skate cando se deseñou o espazo, os materiais e os elementos que ali figuran. Non só o desgaste dos materiais, mesmo entendo que o chan non é o millor para as rodaduras dos propios skates. Así que, evidentemente, o deseño, fundamentalmente a Praza Constitución, non é o máis acaído. Coincidimos todos, e así, de feito, lle fixemos saber á asociación, cando estiveron xuntos comigo, que isto non chega a comparchear como se fixo hasta agora. Hai que afrontar unha remodelación global desa plaza que está moi deteriorada e fundamentalmente en 4 ou 5 líneas. Unha, movendo o parque infantil, que é a fonte de conflito. Eu entendo e comparto que os espazos son para compartir franxas de idade, pero tamén é certo que un parque infantil e skates que poden sair
disparados en un momento dunha caída non é espacio de convivir, hai que separalos. Entón, o obxectivo disto ao longo do 2017 é xa trasladar a papel un proxecto que está máis ou menos esquematizado, no que damos traslado ao parque infantil a zona que está actualmente a zona de skate, ampliando elementos e incluso se estudia a posibilidade de instalar unha pequena pista deportiva ali. Tamén inclúe reordenar o espazo de paseo canino que agora mesmo está a carón da pista de skate para convertelo en un espazo de bancos e mesas para as familias e trasladar a outra zona da Praza Constitución ese espazo de paseo canino, sustituir todos os elementos de mobiliario deteriorado que son bastantes, crear ese parque de skate na zona superior da praza onde agora mesmo está o parque infantil, que polos propios elementos do chan é o máis aiquido de perceptación, e ademais facelo, e xa estivemos en contacto con un profesor da Escola de Canteiría de Porriño que xa fixo parques de skate en Ogrove, en Ponteareas, para facelo, deseñalo con elementos de granito de Porriño. Insisto, todo eso desenvolverase en un proxecto concreto, medido, planificado e orzamentado no 2017 para poderlo facer en función das disponibilidades orzamentarias ao longo do 2017 ou a moito tardar no 2018. Así que creo que estamos todos de acordo. Evidentemente votaremos a favor, pero insisto que oportunidade de inauguración perdida, Teresa. Gracias. Rubén. Bueno, antes de nada, pues agradecer a todos os grupos o apoio, porque eu creo que isto é unha iniciativa que máis alá das diferencias que teñamos aquí entre os diferentes grupos políticos, eu creo que é unha demanda xusta, necesaria, e que no caso de que se faga e que se faga ben, pois é unha cousa positiva, e se se pode facer por unanimidade, pois mellor que mellor, non? O compañeiro do Partido Socialista dicirlle que certamente hai preocupacións que poden ser comuns a das piscinas de Sare unha. Eu son máis de Isabel, ainda que, como se pode ver, son máis cotizante que practicante, pero cotizo e supostamente vou a Santa Isabel, pero en calquera caso, certamente procurarei ir algún día á piscina de Sar, sobre todo cando este a nova instalación. Con respecto ao tema do proxecto, por parte dos mozos e mozas que forman parte da asociación, eu creo que facían un plantexamento moi sensato, non? Que en ningún momento decían si ou si ten que ser unha instalación nova, si ou si ten que ser unha instalación moi custosa, incluso no último caso decían, con que nos deixen patinar na parte de arriba, pois nos vale, porque é dun material, creo que de mármore pulido, que cando caemos non nos mancamos tanto, con eso xa nos chega, non? Entón, creo que era unha posición absolutamente razonable. O que plantexa o concelleiro Xandudo pode ser unha das posibilidades, mover ese parque infantil, mover tamén o espacio que hai para o paseo de cans e buscar esa ubicación. Esa cantería de Porriño era un dos exemplos que puñan eles, que aparte de utilizar pedra do país, parece ser que é un material bastante acaído e que se ten utilizado noutras instalacións. E o único que pediría é precisamente para non cometer erros que puidemos cometer no pasado, que se faga o que se faga, que se intente consensuar o máximo posible cos que van a ser os usuarios e cos que realmente saben como ten que ser un skate park, non? Por lo tanto, eu creo que é moi positivo e creo que a colaboración a futuro ten que ser maior, non? Eu creo que eles poden cumplir un papel importante tamén na formación e creo que tamén poden cumplir un papel importante na captación de algún tipo de proba estatal ou incluso internacional que sitúe tamén a Santiago de Compostela no mapa do skateboard a nivel tamén internacional. Por lo tanto, grazas polo apoio e agardar que este acordo se poida materializar o antes posible. Alguén quere engadir algo? Gonzalo? Nada, pouca cousa, non? Solamente decir eso, que ahora estamos pensando detidamente que se as propostas en materia deportiva facelas a través de Rubén, non? Porque as do Partido Popular, según as intervencións, propostas son máis técnicas, non? As nosas críticas, poñemos trabas apocalípticas a partir de hoxe, non? Como ben se dixo tal. E as do BNG, en si son as comprensibles e as conciliadoras. Entonces,
estamos pensando detidamente que, por lo menos as de en materia deportiva, facelas a través de ello, compañeiro. Si salen así, entonces non sei. Claro, o meu tal. Algo que engadir? Una inauguración y no me dedico a eso ni tengo ningún interés. Me hubiera gustado que las cosas que dejamos y que además intencionadamente dejamos escritas, y creo que nadie fue más transparente en el ejercicio de dejarlo todo escrito y cómo estaban las cosas, si hubiera sido adelante. Es una pena que no. En cualquier caso, me alegro, me felicito de esto, y además me felicito porque creo que es la primera, en año y medio, la primera digamos, iniciativa de deporte que parece que ha desaparecido en esta ciudad que aprobamos, o sea que me felicito por ello. Gracias, Teresa. Gracias, Anduro. Entendo que por unanimidade, señor secretario. Pues queda aprobada por unanimidade a proposta. Entraríamos, vamos a parar agora, pero na dación de contas no punto 6 e 7, no punto 6, da delegación de competencias no concelleiro San Xesús Duro Fernández, o punto 7, na dación de contas das resolucións da alcaldía, das concellerías delegadas e acordos da Xunta de Goberno, que están a disposición dos homes e mulleres da corporación, e o punto 8 é a solicitude do BNG de comparecencia ao concelleiro don Xan Duro Fernández, que este goberno acepta de cara ao pleno que ven. Polo tanto, antes de pasar a rogos e preguntas, facemos a petición tamén da Secretaría ao receso 10 minutos para ver se recuperamos ritmo de pleno. Veña.